Bo día a todos e a todas. Imos a comenzar o acto, a sesión ordinaria do Pleno de febreiro de 2026. Primeiro punto da orde do día, aprobación dos borradores das actas das sesións ordinarias 19 do 1 e 20 do 1. Se non hai ningunha modificación, apróbanse por unanimidade. E pasamos á parte resolutiva, punto 2, ratificación da súa inclusión por urxencia. Señores portavoces, non hai problema. Aprobación definitiva do estudo de detalle para o reaxuste de aliñacións e fondos edificables das parcelas C e D1, zona verde rede viaria da UA 5, na rúa Arzobispo Malvar e a rúa Fonte da Moureira. Hai algún ditamen? Señora Oubiña, e aí ten a palabra. Moi bo día a todos e a todas. Moitas grazas, señor alcalde. Simplemente para explicar brevemente a que se refire esta ratificación que traemos hoxe aquí, para unha corrección de erros relacionada cos documentos que se presentaron recentemente. Pedíronnos unha nova remisión onde se diligenciase a documentación cos códigos CSV actualizados e demais, e para iso precisamos a aprobación plenaria para emitir esa dilixencia. Non se modifica absolutamente nada respecto do que xa se presentou aquí e xa se aprobou unanimemente polo Pleno, e por iso solicitamos novamente esta aprobación. Moitas grazas. Moitas grazas. Sometemos o punto a votación. Votos en contra, ningún. Abstención, ninguna. Votos a favor. Apróbase por unanimidade das concelleiras e concelleiros presentes. Punto número 3, ratificación da súa inclusión por urxencia, que estamos no mesmo caso. Non hai problema. Requerimento previo de anulación da resolución do 25 de novembro de 2025 da Dirección Xeral de Enerxías Renovables e Cambio Climático, pola que se outorga a autorización administrativa previa e a autorización administrativa de construcións as instalacións relativas ao proxecto do Parque Eólico Serra da Fracha, sito nos concellos de Pontecaldelas e Pontevedra e promovido por Eólica Santa Teresa. Tampouco hai ningún ditamen, ou si? Non, pois se ratificou. Pois, señor Oubiña, volve a ter a palabra. Agora sí. Moitas grazas. Para poñeros en situación, o documento que hoxe traemos aquí, por unha banda, en primeiro lugar, o que facemos é remitir novamente os informes e alegacións municipais que xa se emitiran por parte deste Concello. En segundo lugar, reiterar os impactos severos e afeccións significativas que este proxecto de instalación de eólicos no Concello de Pontevedra supoñen, por unha banda, para o medio ambiente, mas tamén para o tema socioeconómico, patrimoniais e demais. Os informes técnicos recalcan e constatan, identifican os impactos máis significativos, así como posibles alternativas, modificacións e ampliacións do proxecto que fosen necesarias. Sen ir máis lonxe, este proxecto afecta directamente a unha das actuacións que se realizou no Monte da Fracha, o Parque Forestal da Fracha, no que están implicadas 3 comunidades do Concello de Pontevedra, a Comunidade de Montes de Marcón, da Canicouva e máis tamén a de Tomeza, no cal se investiron fondos europeos e que se vería directamente afectada por este proxecto. En terceiro lugar, denunciamos tamén a fragmentación e o fraccionamento e a ausencia de análise das sinerxias ambientais que se xeran ao fraccionar o proxecto durante un período de tempo tan prolongado, que ao final o que fomenta é que non se poida avaliar o completo do proxecto, que é moito máis complicado e moito máis lesivo para os intereses da veciñanza de Pontevedra que o caso dos pequenos proxectos que xa de por sí o eran. E por último, e non por elo menos importante, a falta de notificación ao Concello da DIA, da súa ratificación que ten efectos retroactivos e das autorizacións outorgadas. Obsérvanse diversas infraccións por parte dos técnicos municipais, constatan que existen diversas
infraccións de trámites administrativos no procedemento que impiden a este Concello o exercicio das súas competencias municipais e a defensa dos intereses sociais encomendados que se concretan na defensa de necesidades e aspiracións da comunidade veciñal e da administración pública territorial. Por iso, formulamos o requerimento previo de anulación da resolución do 25 de febreiro do 25 da Dirección Xeral de Enerxías Renovables e Cambio Climático, pola que se lle outorgaba a autorización administrativa previa e a autorización administrativa de construción as instalacións relativas ao proxecto de parque eólico de Serra da Estrela, polos motivos brevemente expostos por min, mas tamén recollidos no informe que hoxe traemos aquí. E para isto tamén o que solicitamos é, ou ben, que se dite unha nova resolución, que promova a nulidade deste expediente, ou ben que se proceda á súa anulación con retroacción das actuacións, que permita ao Concello de Pontevedra outorgarlles trámite de audiencia como non se fixo ata o de agora, e vista e solicitude de un novo informe a este Concello coa documentación corrixida e notificada. E para isto, pois, traemos esta proposta hoxe aquí. Nada máis, moitas grazas. Grazas, señora Ubiña. Alguna intervención? Non hai intervención. Sométese o asunto a votación. Votos en contra da proposta? Ningún. Abstencións? 11. Que falta? Abstencións 10, votos a favor 14, apróbase por maioría. Punto número 4, ratificación tamén da súa inclusión por urxencia. Ningún problema, portavoces. Ben, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á recuperación do Circuito Popular de Carreiras de Pontevedra. Hai unha emenda do Grupo Municipal do PSDG-PSOE. Señor secretario, hai ditamen? Pois ten a palabra o señor secretario. Moitas gracias, alcalde. Bos días. O asunto en cuestión, que é o 4, ditaminouse favorablemente por maioría na sesión da Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural do 12 deste mes, cos votos a favor do Partido Popular e PSDG-PSOE e abstencións do BNG. O ditame incorporou xa o contido da emenda. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra o señor Juncal. Listo. Moi ben, moitas grazas, señor alcalde. Moi bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, en canto a emenda do Partido Socialista, eu teño que dicir o primeiro que, realmente eu tiven que lela varias veces, porque entendendo o que quere dicir a emenda, entendendo que unha medida, pois entendo que complementaria á proposición que nos presentamos, tamén te teño que dicir que non me parecía que tivera directamente coa cuestión demasiado que ver. De todos xeitos, despois vin nas redes sociais que o señor Rei se perdera nunha andaina. Eu entendo que igual a sinalización de circuitos é para que o señor Rei non se perda nesas andainas suspendidas as que vai igual, non? Non, bromas a parte e maldade a parte, vamos a aceptar a emenda entendendo que non ten demasiado que ver coa cuestión en particular. Non se enfaden, que era unha broma, non se enfaden. Porque entendemos que é unha medida boa, tamén a solicitamos nos últimos meses cando presentamos aquela proposición para a mellora de toda a zona de Illa do Cobo, de Illa de Esculturas, etc. Entendemos que unha medida complementaria e positiva para mellorar a experiencia dos usuarios que transitan por ali, tamén dos deportistas populares que fan ali os seus adestramentos, e, polo tanto, non temos ningún problema en aceptar esa emenda, maldade mediante. No que ten que ver coa nosa proposición, presentamos hoxe unha moción como a que prácticamente todas que presentamos no eido deportivo, sen ningún tipo de ideoloxía. Non pretende esta proposición meterlle o dedo de ollo
meterlle o dedo no ollo ao goberno local, tampouco afondar nos motivos polos cales no ano 2017 se deixou de celebrar este circuito popular de carreiras. É simplemente unha moción que pretende, primeiro, seguir traballando por algo que creo que no que todos estamos de acordo, que é fomentar a actividade física e o deporte máis alá do deporte federado e a actividade física na cidadanía en xeral. Creemos, todos creo estamos de acordo, que máis actividade física e máis deporte é sinónimo dunha sociedade mellor, dunha sociedade máis sana, no físico e no mental, e creemos que medidas como esta, que poden non directamente deducir esta consecuencia, sí que creemos que pode crear un ecosistema deportivo, un ecosistema de actividade física que pode chamar a máis xente e máis cidadanía para fomentar a práctica deportiva. En segundo lugar, estender os eventos deportivos que se ven celebrando con asiduidade en Pontevedra ao resto de zonas máis aló do centro de Pontevedra. Pois seguir estendendo, por exemplo, na carreira de Monteproeiro que se deixou de celebrar, a carreira de Campañó, que me consta ademais que a partir do mes de setembro hai intención de volver a recuperala por parte da Asociación de Veciños, por parte de algún club deportivo e tamén, entendo, por parte do Concello de Pontevedra, e poder facer, como fan outros concellos, como Vigo, como a Coruña, estender as probas deportivas populares ao resto de parroquias, ao resto de barrios. En Vigo, por exemplo, se fai, hai eventos deportivos prácticamente todas as fines de semana en Teis, en Colla, no Berbés, etc. Eu creo que Pontevedra é un escenario fantástico, un escenario magnífico, e a cidadanía de Pontevedra, ademais, sempre responde neste tipo de eventos deportivos para poder estender estas probas deportivas a un montón de parroquias, un montón de barrios que se verían tamén dinamizados. Creo que non hai mellor proba ou mellor consecuencia dunha sociedade san que ver un domingo pola mañán, como vemos en outras cidades ou como vemos aquí en probas como o 10K de Pontevedra, a media maratón de Pontevedra que se a celebrar, ou a nocturna de Nadal, a centos de persoas reunidas con diferentes niveis, con diferentes idades, con diferentes obxectivos deportivos ou lúdicos, pero todas reunidas a través do deporte para celebrar en compañía, en comunidade, pois unha proba deportiva. Creemos que Pontevedra ten capacidade de sobra, ten recursos de sobra e creemos ademais que a cidadanía de Pontevedra sempre responde nestas situacións. E, polo tanto, creemos que é unha proposta positiva, unha proposta na que se pode traballar además de diferentes clubes deportivos, diferentes asociacións, diferentes asociacións veciñais para poder na medida que consideremos ou cos requisitos que consideremos, poder recuperar ese circuito popular de carreiras que se realizou en Pontevedra durante un lustro e que se deixou de facer, insisto, por motivos no que creo que non vale a pena afondar. Por nosa parte, nada máis, agardo o voto favorable dos presentes e moitas gracias. Moitas grazas, señor Juncal. Señor Fariña Casanova, ten a palabra. Grazas, alcalde. Bo día a todas e a todos. Primeiro que quero facer é agradecer ao señor Juncal o feito de traer mocións propositivas sen ter en conta, como sempre fai o seu partido, bandeiras propias. É que esta moción sexa centrada no que corresponde, nas cousas importantes, nos pontevedreses e nas pontevedresas. Como xa anticipamos na comisión, o noso voto vai a ser favorable, porque no fondo da proposta estamos de acordo. Pero, se mo permite, señor Juncal, gustaríame matizar a súa exposición e explicarlle o porqué da emenda, que parece que non quedou claro. Que debería, porque vostedes xa sabemos que o de leer teñeno claro. Vostede, señor Juncal, equipara deporte popular con competición popular. Non é o mesmo. Para nós son cousas ben distintas, complementarias, pero distintas. Como ben sabe, nesta cidade hai moita xente que fai deporte só por divertimento, por saúde física, por saúde mental, ou porque sí. E para nós, eso é o máis importante. Que a xente faga deporte por facer deporte, non por gañar carreiras, non por estar nun clube, senón por calidade de vida. E niso Pontevedra, concordo con vostede, é un lugar inmellorable. Por eso creemos humildemente que os que facemos este tipo de actividade precisamos recorridos sinalados. Por certo, pérdese quen vai, que non vai, como seu líder, nunca se perde, porque non vai. Queremos recorridos sinalados con diferentes distancias, dificultades, desniveis, é dicir, para diferentes idades e condicións. De aí a nosa emenda. Non creo que sexa tan difícil de entender. E non me parece que sexa contradictorio a súa proposta.
Por eso propoñemos a sinalización de circuitos de running por todo o entorno da nosa cidade. Por certo, señora conselleira delegada de Deportes, permítame dicirlle que sabe que isto é unha demanda cada vez máis crecente na cidade. Tanto é así que a todos os que estamos aquí, os que traballamos polo deporte pontevedrés, nos consta que os dous principais clubes, o Club de Atletismo Rías Baixas e a Ximnástica de Pontevedra, lle propuxeron máis dunha vez colaborar para facer realidades os circuitos. Con respecto ao que vostedes propoñen, como non vamos a estar de acordo? Si o Circuito Popular de Carreiras naceu, como ben sabe, baixo o mandato dun concelleiro socialista. Entón, aí non teño máis que decir. Agora sí, é curioso, señor Juncal, ten vostede entre as súas moitas habilidades unha que creo da que non é consciente. É o perfecto ser humano. É capaz de volver a cometer por segunda vez o mesmo erro. Volve a traer unha moción propositiva, sí, recoñézolle que é propositiva, ao mesmo tempo que lle volve a dar a espalda a todas as entidades deportivas do noso concello co seu voto o luns que ven nos orzamentos municipais. Porque para o circuito de carreiras populares que se necesita? Xente? Pero sobre todo necesítase cartos. Señor Juncal, menos contos e máis cartos. E fagan dunha vez cousas polos pontevedreses e pontevedresas e non só pensando no seu sitio. Mais nada e moitas gracias. Moitas grazas, señor Fariña. Señora Gulías, ten a palabra. Moi bo día a todas. Grazas, señor alcalde, despois deste diálogo tan constructivo e propositivo, pois anúnzolle o noso voto favorable á súa moción, señor Juncal, pero cunha matización que eu entendo que todas estaremos de acordo. Si facemos un poquinho de historia, no 2013 este circuito nace para darlle visibilidade ás propostas, tanto de clubes como de asociación de veciños que daquela estaban empezando pois unha andaina, non? Facer carreiras populares nas que sempre contaron, e vostede tamén é coñecedor diso, co apoio logístico, económico e organizativo do Concello de Pontevedra. Era, por tanto, este circuito unha excusa para darlle máis visibilidade e darlle pois máis publicidade e que cada vez máis xente se unise ás carreiras populares. Ben, eu creo que este obxectivo está cumprido porque, como vostede menciona, lonxe de algunhas desapareceron, outras novas se crearon, temos un circuito de carreiras sólido, non? E para mostra, e o que comentaba o señor Fariña, non? Esa confusión, sei que ten vostede, entre competición e deporte, a carreira de San Silvestre é a máis numerosa de Galiza. Eso quere dicir que a xente en Pontevedra corre, sae a facer deporte e ten un modelo de vida saudável. Entón, tendo en conta isto, tendo en conta o voto favorável, o que eu se lle pido é que me deixe reunirme coas asociacións e cos clubes para ver si esta ou outra proposta pode ter máis cabida, porque ao millor o circuito de carreiras é unha proposta superada e elas e eles teñen outras ideas e podemos traballar nesa dirección. Entendo que si me din que sí, continuamos co circuito e si entre a todas se nos ocurre outra fórmula, pois podemos cambiala e estou segura, e isto digo sin ningún tipo de ironía, que contaremos co seu voto a favor. E doutra banda, sobre a emenda, efectivamente, a súa proposta, señor Fariña, coincide con algo que xa está feito, que son o famoso Metrosan, que eran as rutas saudáveis que se puxeron en marcha no mandato pasado, como vostede supoño que saberá. Solamente unha matización sobre o que vostede comenta. Vostede solamente fala de circuitos para correr. E eu creo que podemos, entre todas, tamén revisar esas rutas saudáveis que xa están creadas, que sí é certo que se pode mellorar a sinalización, pero que entendo que interesa é a dinamización, para que cada vez máis xente poidamos facer deporte. Mais nada, e ese é o noso voto. Moitas grazas, señora Gulías. Señor Juncal Peñas, ten a palabra. Sí, moitas grazas, señor alcalde. En primeiro lugar, agradecer aos grupos políticos o seu voto favorable. Por suposto, señora Gulías, deste grupo municipal, este concelleiro que lle fala, non hai ningún problema en buscar as alternativas, as fórmulas alternativas
que se poidan buscar, sempre cando esas fórmulas, pois, como dixo vostede, pois nazan do consenso e do diálogo coas entidades deportivas ou non que poidan estar interesadas neste circuito popular de carreiras. Eu creo, e aquí vimos a diferir, tanto co señor Fariña como co señor Agulías, que unha cousa é unha competición popular e outra cousa o deporte popular e outra unha competición oficial. Eu creo que a San Silvestre, evidentemente, é unha competición ou unha carreira popular, igual que a Media Maratón de Pontevedra é unha competición popular. Bueno, no caso da Media Maratón de Pontevedra non, porque está dentro do circuito do atletismo galego, pero, por exemplo, a 21 de Vigo, a Media Maratón de Vigo, por exemplo, é unha carreira popular que é certo que non é unha competición popular estrictamente, hai premios en metálico, pero evidentemente non é o principal, pero eu creo que iso é perfectamente compatible co fomento do deporte popular. E máis, creo que hai moitísimos deportistas populares, como podemos ser eu ou vostede, o señor Fariña, que nos cruzamos correndo de forma habitual, que imos este tipo de carreiras con ningún obxectivo, nin ningún viso de gañar absolutamente nada. Pero tamén creo que este tipo de competiciones populares pois fomentan que xente con diferentes ou persoas con diferentes obxectivos deportivos ou obxectivos de actividade física pois podan ter unha motivación e poidan ter un obxectivo, valga a redundancia, nesa proba. Evidentemente, haberá do que queda primeiro aos que quedamos de últimos, pois un montón de xente con un montón de obxectivos diferentes. En ese sentido, pois creo que diferimos no concepto. De todos os xeitos, creo que tampouco é demasiado importante. O importante é, como digo, que estamos de acordo no mollar, digamos, no importante, valga a redundancia, que é que se pode seguir fomentando a actividade física e a actividade deportiva fora do deporte federado. En canto ao que di vostede que non lle damos as espaldas aos clubs deportivos desta cidade. Mira, a semana pasada reunímonos co señor Domínguez, o conselleiro Diego Calvo e o secretario xeral do Deporte Roberto García, cos clubs deportivos de Pontevedra. Mais ou menos éramos 40, 45 clubs, entidades deportivas, evidentemente non puideron vir todos por diferentes motivos, e lle dixemos o que nos opinamos dos seus orzamentos. E nos non imos a pasar por ter que votar a favor e que vostedes venden con unha victoria que se suba un 10%, por exemplo, o orzamento para o fomento da práctica deportiva, un orzamento que leva conxelado 10 ou 15 anos. Porque esa actualización, ese aumento do 10%, non está nin sequera axustado ao IPC dos últimos anos. E, polo tanto, nós non ímos a pasar por aí. Nin ímos a pasar porque haxa unha baixada no mantemento de instalacións deportivas ou un estancamento, que, insisto, se volvemos a actualizar o IPC, estamos no mesmo de sempre, cos instalacións como as temos, etc. etc. Non vou entrar neste tema, xa teremos o luns que ven o pleno para discutilo. Pero, hombre, que o Partido Popular non apoia o deporte local, creo que é como mínimo discutible. Señor Fariña, e eu, de todos os xeitos, a mesma postura que mantiven sempre neste pleno é a mesma postura que lle dou en privado e en público a todas as entidades deportivas, a todos os deportistas desta cidade, porque eu non me escondo, eu dou a cara. Os que sí que cambiaron un pouquiño de postura política foron vostedes. Ahora, vostede acaba de volver a sacar a bandeira de Tino Fernández, que despois custalle un pouco, Non pasa nada, señor Fariña, non se preocupe, non se poñan nerviosos, que sempre que falamos do señor Fernández se poñen un pouco nerviosos, non sei por qué. Insisto, non quero entrar nisto, o importante que estamos de acordo no importante da moción, que podemos seguir facendo cousas, como decía a señora Agulías, da man das entidades deportivas ou non, para buscar, se non é esta forma do circuito popular de carreiras, pois fórmulas alternativas para seguir e construir un calendario máis completo de eventos deportivos populares, e non me quero quedar. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas. Algúnha outra intervención? Señor Fariña. Sí, moi breve. Simplemente por contestarlle a esas dúas cousas que acaba de decir. Primeiro, o señor Tino Fernández foi concelleiro do Partido Socialista e eu. Habrá cousas nas que esteja de acordo e cousas nas que non da súa tarefa. Igual que estou de acordo en cousas das que fixeron concelleiros do seu grupo e noutras non. Mayoritariamente noutras non. Pero, bueno, é o que ten a ideoloxía. Ben, con respecto ao apoio aos clubs deportivos, ao deporte local, eu non dubido eso. Pero volvo a remitir o mesmo que lle dixen antes. Para apoiar de verdade o deporte local e os clubes deportivos desta cidade non consiste en facer unha reunión en instalacións deportivas da Xunta para facer un acto partidario, como fixeron vostedes o venres pasado. Non consiste neso. Consiste en apoialo de verdade. E para apoialo de verdade, vostede hoxe trae a creación, bueno, a creación non, a volta a ter un circuito popular de carreiras, pero quen apoia as carreiras populares?
A Diputación de Pontevedra, pregúntelle a ese señor que está aí ao seu lado. Non o ve dende aí. Pero aquí non hai ningún logo da Diputación de Pontevedra. O único logo que hai é o do Concello de Pontevedra. E se o Concello de Pontevedra é capaz de aportar diñeiro ao deporte local é porque os socialistas e os nacionalistas somos capaces de traballar e negociar. Vostedes a que veñen aquí a destrozar, única e exclusivamente. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Fariña. Señor... Sí. Señora Gulías, ten a palabra. Simplemente, como queda constancia deste debate, era para celebrar que estamos de acordo en algo e, sobre todo, grazas por facelo coa proposta do BNG. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Señor Fariña, primeiro, en canto á reunión particular, que porque vostede creo que desluzou unha cousa que é un pelín grave, vostedes poden pedir instalacións públicas de titularidade autonómica, de titularidade provincial, de titularidade municipal, e imagino que farían, como fixemos nós, pois en outras instalacións de outra titularidade de outras administracións, reunións. Dito o cual, se ten algo que decir, pode denunciarlo públicamente ou privadamente, non hai ningún problema. En canto ao tema do apoio deste concreto, non sei que proba deportiva era, non o sei. Vale, a carreira popular de San Blas, perfecto. Insisto, cando vostedes en Pontevedra teñan algún tipo de representación na Diputación Provincial, van ao pleno da Diputación Provincial e o debaten. Eu aquí estou falando do Concello de Pontevedra, celebro que o Concello de Pontevedra apoia a carreira de San Brais, cando vostedes que non teñen representación na Diputación Provincial, pois é que a min molestame un pouco que sempre estén con o mesmo, non? Cando non saben onde discutir, pois buscan sempre, os enemigos sempre son os mesmos, que casualidade, non? E o debatiremos despois na moción do Estadio de Pasarón. E sempre a culpa é o da Deputación ou da Xunta de Galicia, non? Non, claro, a carreira de San Brais, digo unha cousa, a carreira de San Brais, cando Carmela Silva era presidenta da Diputación, se apoiaba económicamente a carreira de San Brais? A resposta é que non. A resposta é que non. Por que non criticaban a señora Carmela Silva cando non o facía? E critican agora o señor Domínguez, que, por certo, non ten competencias en ámbito deportivo. Entón, insisto, señor Fariña, vostede ven coa lección aprendidiña de casa, co argumentario escrito, ven aquí, di que vimos a destrozar, xusto despois de decir que este concelleiro, un concelleiro propositivo, que ven esta moción e tal, pero despois vimos a destruir. Hombre, señor Fariña, é que xa non cree ningún. E a vostedes, ademais, políticamente, tampouco cree ninguén, porque vostedes levan dicindo que conseguiron non sei cantas cousas gracias á negociación de orzamentos e ninguén veu ningunha, porque nin sequera vimos aquel marcador famoso de Pasarón que anunciaron fai ano e medio. E non o vimos todavía. Eu estou desexando que este, de verdad, o marcador en Pasarón, pero non o vimos. Vostedes venden como aquel Pontevedra flúe e non sei cantos fondos europeos que nunca chegaron, venden e despois o de sempre. Nada de nada, máis nada e moitas gracias. Moitas grazas, señor Juncal. Sometemos o punto a votación coa emenda incorporada do Grupo Municipal do PSDG-PSOE. Votos en contra da proposta, ningún. Abstencións, ningunha. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Punto número 5, ratificación da súa inclusión por urxencia, que no caso das anteriores estábamos de acordo. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á adquisición e rehabilitación por parte do Concello de Pontevedra do antigo Cine Gómez. Señor secretario, hai ditamen ou non? Sí, hai ditamen. Ten a palabra, señor secretario. Ditamen posterior á convocatoria, pero ditaminouse favorablemente por maioría na Comisión da Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural do 12 deste mes, cos votos a favor dos membros do PSDG-PSOE e as abstencións dos restantes. Moitas grazas, señor secretario. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moi bo día a todos e a todas e moitas gracias, señor alcalde. Bueno, efectivamente, esta proposición que trae o Partido Socialista ao pleno de hoxe ten como fin intentar salvar a única sala de proxección de cine clásico que queda na cidade de Pontevedra e o único vestixio que conservamos deses, alo menos, 6 cines
que Pontevedra tivo desde que se inaugurou o Ideal Cinema no ano 1919 e dos que hoxe pois non queda ningún aberto. O cine, ademais do Ideal Cinema, o Cine Estribela, o Cine Coliseum, o Cine Vitoria, o Cine Malvar, o Cine Gómez, que é o xeto desta moción, que protagonizaron esa época dourada do século XX do cine na nosa cidade, xunto co Cine Clube, inaugurado e creado nos anos 50, que é o único supervivinte dese espírito, polo menos, do cinema clásico en Pontevedra, xunto coas actividades que Festival Novos Cinemas organiza na nosa cidade. Ademais de rodaxes e ademais de proxeccións de películas durante ese século XX, a cidade ten e tiña un importante patrimonio material e inmaterial ligado ás salas de proxeccións, a espacios que eran auténticos rincóns de vanguarda na nosa cidade, polas que prácticamente calquera persoa podería facer un repaso da súa vida, sala a sala, película a película ou butaca a butaca, e que a partir dos anos 2000, un pouco antes incluso, pois empezaron a ser víctimas da crise do modelo de negocio tradicional do cinema, sustituídas polos famosos multicines, froito tamén, víctimas tamén da presión urbanística que levaron pois prácticamente a que primeiro todas se pechasen e en segundo lugar se destruíran todas, perdéndose ese patrimonio da cidade de Pontevedra. O certo é que a día de hoxe non queda ningún en pé, salvo unha parte, a máis importante, que é a sala de proxección do Cine Gómez no centro da cidade. Destruílo significaría xa destruir definitivamente todo este patrimonio material e inmaterial que a cidade atesourou ao longo de prácticamente un século, de máis dun século. Sabemos que hai unha iniciativa empresarial posta en riba da mesa para transformar esta sala nunha clínica médica, e creemos que o Concello de Pontevedra ten que actuar ante iso. Ten que actuar non só para protexer ese patrimonio material e inmaterial que coa destrucción do Gómez se perdería definitivamente, sino que tamén é unha actuación que é interesante desde o punto de vista da rendibilidade social e cultural. Pontevedra, e falámolo prácticamente a diario, todas as semanas, con calquera entidade que teña, das moitas que organizan actos na nosa cidade, que teña que dispoñer dun local, Pontevedra, na zona urbana, fundamentalmente, ten un déficit claro de locais de medio tamaño para organizar este tipo de actividades, locais públicos, fundamentalmente, que ademais se ve agravado pola saturación que afortunadamente padece o Teatro Principal, porque iso significa que hai moita actividade cultural programada na nosa cidade. Por iso, entendemos que o Concello non só debe intentar salvar ao Gómez da destrucción, sino que ademais queremos que se transforme nun espacio polivalente, nun auténtico centro cultural municipal, do que Pontevedra aínda carece, entendido como un espacio polivalente no que, ademais desa sala principal, destinada á proxección de películas ou a representacións teatrais, podamos ter tamén aulas de formación, locais de exposición e espacios polivalentes destinados a outro tipo de actividades que pode organizar o Concello e tamén as diferentes asociacións que na cidade traballan no eido social e no eido cultural. En definitiva, ter no centro da cidade unha auténtica factoría cultural que, ademais, salve, insisto, da destrucción a este último vestixo que nos queda do patrimonio cinematográfico clásico na cidade de Pontevedra. É certo que o Plan Xeral de Ordenación Municipal elaborado no seu día, os intentos frustrados de dotarnos dun novo Plan Xeral de Ordenación Municipal, pois tamén foron unha oportunidade perdida para protexer este ben, para incluílo no catálogo de bens a protexer da cidade de Pontevedra. Isto ten unha dificultade, implica unha dificultade que o Concello xe non teña mecanismos legais para evitar que se materialice ese proxecto empresarial que está en riba da mesa. Pero o que sí podemos facer como Concello é movernos, é competir, é tratar coa propiedade dese inmoble de adquirilo competindo libremente no mercado por adquirir un ben para transformalo nesa factoría cultural da que falaba anteriormente. Por tanto, o que plantea esta moción, o que se propón é simplemente instar ao Goberno Municipal a contactar coa propiedade do antigo Cine Gómez para facer as xestións oportunas de cara á adquisición deste inmoble co obxecto de preservar a única sala de cinema clásica que queda en Pontevedra, rehabilitala e destinala ao seu uso como centro sociocultural do Concello de Pontevedra. Entendemos que o intento ben merece a pena e porque, desde logo, se non salvamos o cine hoxe, non teremos maneira de remedialo no futuro e estou seguro que moitas persoas que probablemente asistiron sin darlle maior importancia, por exemplo, á destrucción do Cine Malvar no seu momento, hoxe
botan en falta esa sala e hoxe farían todo o posible por salvar esa sala, ademais de outras que tivemos na cidade de Pontevedra. Entendo que se trata dun proxecto de cidade, de algo que nos debe unir a todos os membros desta corporación, independentemente da cor política, e por eso lles rogaría aos diferentes grupos políticos que amosasen o seu voto a favor e que, alo menos nisto, sexamos capaces de ir da man para intentar salvar algo que estou seguro que todos os pontevedres e pontevedresas, independentemente da súa ideoloxía, queren salvar e desexan preservar. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Felicitalo porque acabou en tempo a súa intervención despois de varios meses. E sobrou un minuto. Por eso é un feito, en fin, destacable. Ten a palabra... Quen ten a palabra? O señor Domínguez Artime? Perdón, o señor Oubiña Pía. Moi ben, moitas grazas novamente, señor alcalde. Eu, señor Puentes, sinto dicirlle que prácticamente non queda nada do Cine Gómez, como xa se pode ver en fotografías, que está completamente baleiro o seu interior, do que quedan son as paredes. Como xa se falou en diversas ocasións, e de seguro saben, esta infraestructura que hoxe se propón mercar ten unha serie de dificultades urbanísticas que complican que se poida converter no que se propón nesta moción. Por retrotraernos un pouco ao pasado, a división do local no seu momento fixo que o espazo principal quedase incomunicado da rúa, creando dous espazos, dous locais diferenciados. Por unha banda, o local, chamémoslle exterior, que leva aberto desde aquela que acolleu xa no pasado unha tenda de fogar, que agora acolle unha xoguetería, e por outro lado, un espazo que chamaremos espazo interior ou tenda interior, que é enorme, está baleirada completamente, como lle dicía, e pechada desde hai máis de 20 anos, que non conta con saídas de emerxencia e que ten unhas condicións ben pouco acaídas para o que se pretende nesta proposta. E agora, que por fin vemos que esperta interese para uns promotores privados que pretenden abrir un centro médico, preténdese con esta moción que intercedamos como administración nun negocio privado para facernos cun local que nin sequera a día de hoxe sabemos se nos serve. Unha cuestión tamén de oportunidade da hora da que se propón esta proposta. O único que conseguiríamos, penso eu, é interceder no medio, facer que o prezo do local subise considerablemente e posiblemente que volvese a caer no olvido, que volvese a quedar pechado e que non se puidese avanzar na recuperación dun espazo para a cidade. Se ben é certo que agora o local interior, como dicía, semella espertar interese, este interese en base a unha proposta de xogo que o que pretende é unir dous locais. Un, por unha banda, que sería este, e outro que sería o que dá a Rúa Castelao, que pode sair ben ou pode non sair ben. Fíxense de feito que nin o grupo Inditex, con toda a súa capacidade económica que ten detrás, non foi capaz de abrir un local comercial na zona interior cando xa dispuña doutro na zona exterior. Esta idea que nos traen, ademais, hoxe aquí non é nova. Podo dicirles, ademais, de primeira man que houve iniciativas privadas, e non unha, nin dúas, de feito foi contado na prensa no seu momento, incluso interese de grandes entidades que valoraron o que vostedes propoñen hoxe aquí e desbotouse por estes motivos. O local actual segregado ten limitacións, ten moitas limitacións no que se refire aos accesos e ás normativas antiincendios. Non é que yo diga eu a día de hoxe, é que o dixo incluso no seu momento Antón Louro, compañeiro de partido seu e que era concelleiro de urbanismo. Por iso, nós imos optar pola abstención. Creemos que, malia ter sido efectivamente un espazo senlleiro da cidade, xa nada queda del máis alá da súa localización. O interior foi baleirado, as saídas de emerxencia dificultadas e, ademais, posiblemente sería unha responsabilidade pola nosa parte, como Concello, interceder en negocios privados agora que semella que habería unha alternativa para este espazo. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Oubiña. Señor Domínguez Artime, ten a palabra. Muchas gracias, buenos días a todos. Lo primero, por alusiones, antes habló de mi incapacidad deportiva desde la Diputación. Recordar que
bueno, he tramitado la financiación del 100% del campo de fútbol del Salcedo, de 2,1 millones de euros. Pero además he tramitado la remodelación de 2 campos de fútbol en la Junquera, que va a hacer el Concello de Pontevedra con los fondos a los que tiene derecho. Y además he dado orden de que se reforme el pabellón Príncipe Felipe. Lo digo para que usted sepa un poco lo que hemos hecho desde la Diputación, porque no se entera. Pero es que su nivel de desconocimiento es tan grande que si un evento, como es una carrera popular, quiere solicitar una ayuda de la Diputación, lo que tiene que hacer es acudir a las ayudas por concurrencia competitiva que ofrece la Diputación y que ha duplicado en los últimos años para que pueda participar. Por lo tanto, estamos encantados de poder patrocinar todos los eventos deportivos que entiendan y que estimemos, pero tienen ellos que solicitar esta ayuda. No puede ser directamente desde la Diputación. Por lo tanto, su desconocimiento sobre el tema es profundo. Dicho esto, estamos ante una moción que yo la voy a llamar, y lo digo así, ocurrencia. Y voy a decir ocurrencia porque ¿qué votamos nosotros? Mire, pues si el bajo cuesta 10 millones de euros, vamos a decir que no, pero si cuesta 100.000 y tiene capacidad, pues a lo mejor decimos que sí. Nosotros entendemos perfectamente la idea que ustedes quieren trasladar, y es una idea que podemos compartir. Quizás no es el momento más oportuno, porque en este momento, cuando parece que después de tantos años hay una iniciativa empresarial que podría desbloquear el tema, ir justamente desde el Concello de Pontevedra a bloquear algo que ya tendría, pues a lo mejor sería lógico hablar de otro espacio, pero no nos oponemos. Ahora, sin saber el precio, sin saber si hay o no los temas, como decía el señor Ubiña, los temas del punto de vista jurídico, legal y arquitectónico que lo puedan paliar y que lo puedan hacer, pues entendemos que es difícil posicionarse. Por lo tanto, yo le voy a decir, nosotros lo que vamos a hacer es, nos vamos a abstener, porque creemos que es una idea que se trae aquí, quizás porque vieron en la prensa, vieron que estaba eso y dijeron, bueno, pues vamos a utilizar esto, pero desde luego está muy verde esta idea y esta propuesta por parte del Partido Socialista, como muchas de las que traen aquí. Nos vamos a abstener, supongo que ustedes ya sabrán el precio, supongo que ya habrán hecho una evaluación prospectiva del tema, supongo que ya tendrán mucho más conocimiento que nosotros de qué se puede hacer, cómo se puede hacer, y que los trámites urbanísticos estoy seguro que ustedes han comprobado que están perfectamente ok para lo que ustedes quieren, pero desde luego nosotros con solo esta idea y esta moción, bueno, pues nos vamos a abstener porque sí, entendemos que Pontevedra carece y adolece de estos espacios, pero también entendemos que habría que trabajárselo un poco más para poder traerla aquí al Pleno de Pontevedra. Por lo tanto, nosotros nos vamos a abstener. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. O prezo, evidentemente, será das cuestións que haxa que valorar, pero que a moción ni siquiera di compremos o Cine Gómez coste o que coste. Insta ao goberno municipal a explorar esa posibilidade, que entendo que nos debe unir a todos. Home, si evidentemente costa 20 millóns de euros, pois igual hai que poñer en riba da mesa en fin, a posibilidade de non adquirilo a ese prezo. Pero simplemente se pide facer o esforzo porque recoñece a moción que carecemos os mecanismos legais para evitar que se execute esa obra por non ter incluído no seu día este ben entre aqueles que son dignos de protección no Concello de Pontevedra e simplemente que se explore esa opción. Eu teño yo que decir, señor Ubiña, a intervención do Partido Popular esperaba, e é lóxica e é acorde ao que supostamente pensan e a súa ideoloxía. A súa, teño que recoñecer que estou aínda procesándoa para ver como se pode facer ese salto de Castelao a Adam Smith se enrede para, de repente, eu non sei se estaba escoitando aquí a Montoro ou a un concelleiro do BNG, falar do respeto absoluto a la propiedad privada, no interferir en los negocios privados, incrementar el precio de mercado por si o Concello se interesa por un ben de repente, como si fuera a primeira vez que o Concello de Pontevedra se interesa por adquirir algún ben. Claro, eu
onde queda o papel que, baixo o noso punto de vista, e entendía que hasta o día de hoxe, baixo tamén o seu punto de vista, o papel de control público que debe facer a administración, o papel de rendibilidade social, ademais da económica, pola que debe velar a administración pública, a rentabilidade social e a rentabilidade cultural neste caso, onde queda o interese público, por riba do beneficio privado e por riba do interese de mercado. E fíjase que non lle digo que o expropie, nin que paralice unha operación comercial. Só estou pedindo que se fale cos donos para ver canto costa e se o podemos comprar, nada máis. Entón, eu, de verdade, estou abraiado. E falando de Castelao, home, fálame vostede de dificultades urbanísticas. Efectivamente, esas dificultades urbanísticas existiron e frustraron un proxecto como este no ano 2013, cando Antón Louro era concelleiro de urbanismo no Concello, precisamente por non ter esa saída de emerxencia. Pero que o proxecto que ven a comisión o outro día, bueno, a pregunta que ven a comisión, a solicitud de información que ven a comisión outro día para plantear esta clínica médica, plantea vencer esa dificultade urbanística dándolle unha saída de emerxencia cara á Rúa Castelao. E o Concello de Pontevedra contesta que sería viable técnicamente, obviamente a espera de estudar o proxecto definitivo que se presente. Pois trátase simplemente diso, de que a mesma solución que os técnicos din que é viable para unha clínica médica, intentemos aplicala ou estudala para este centro sociocultural que defendemos no centro da cidade. Non é cuestión de mercado, nin é cuestión de interferir nas leis do mercado ou nos negocios privados, é cuestión de ter vontade ou non de salvar un cine e de salvar unha sala como esta que queda en pé. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Ubiña, ten a palabra. Que previsible, señor Puentes. Efectivamente. A veces, cando non queremos asumir os argumentos reais, buscamos argumentos pequenos para poder quedarnos con eles, de xeito que, bueno, como efectivamente non existe esa capacidade urbanística para poder facelo, como tamén mencionou algo da económica, vamos a sacar aquí a Adam Smith, Dios mío, eu non sei, estaría ben quizás que volvésemos a escoitar a intervención, por si acaso. Feito, fálame vostede dun proxecto presentado con compra dun segundo local pola Rúa Castelao, mencionei no antes, efectivamente, pero fíxese vostede nunha cuestión que, vaya casualidade, non é menor, e que ademais falouse na Comisión de Urbanismo, na que vostede estaba. Se ben é certo que ese local podería servir para garantir a accesibilidade e a saída de emerxencia dunha consulta médica con un tope de 100 persoas, non é o mesmo se falamos dun centro cultural que tería unha cabida para, non sei, cantas, 300, 400, 500, 1200 sillas como tiñan no seu momento. A ver, sexamos un pouco serios, pensemos que non estamos falando de contactar para comprar a propiedade do Cine Gómez, senón que agora xa non é só comprar o Cine Gómez. Temos que comprar o Cine Gómez, temos que comprar o local anexo, polo cal tampouco sabemos se nos serviría para poder facer o que vostede pretende aquí. Fíxense nunha cuestión, eu creo que hai que ser serios e por iso nós tamén nos abstemos. Aquí xestionamos fondos públicos de todos e de todas as cidadás. Temos que ser respetuosos e respetuosas con eses fondos públicos, porque se non o facemos así, o que estaremos faltando ao mandato que nos deron para todos e para todas aquí. Polo tanto, reitero o noso abstención e insisto niso. Penso que non é o mesmo comparar o que vostedes pretenden aquí, que sería un centro cultural, con unha consulta médica, insisto, cunha cabida menor para 100 persoas. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, señor alcalde. Claro que non é o mesmo. Para min, evidentemente, non é o mesmo dotar a cidade dun centro sociocultural, dun centro cultural, preservando, ademais, a única sala de cine que nos queda, que mirar para outro lado mentre se destrúe e se transforma nun centro médico que pode estar en calquera outra ubicación na cidade sin ningún tipo de problema.
Atrancos, pois pode poñerlle todos os que queira. Evidentemente, o local tivo si tenos e afortunadamente, gracias a eses atrancos, non se destruiu aínda de hoxe, senón estaría xa destruído. Outra cousa é que teña a vontade de buscar solucións ou non buscarlle solucións a eses atrancos. E nós o que lle pedimos é sentémonos e busquemoslle solucións a eses atrancos para ver se é posible solventalos, como, por exemplo, neste caso de iniciativa privada, tiveron a vontade de ver posibilidades, de negociar e de intentar atopar ese tipo de solucións. E, home, que me diga vostede que só quedan as paredes, e que eu, se me di vostede, claro, nos podíamos plantear se mereceu a pena comprar Santa Clara porque pouco máis que lle quedaban as paredes e unha vez que se expoliou o pouco que quedaba dentro do convento, efectivamente, quedanlle as paredes. Ou se me di que, total, bueno, podemos facer tamén un centro médico no Partenón en Atenas porque quedanlle as paredes, nada máis, todo o que había dentro está destruído. É dicir, no caso do Gómbiz, o único que se destruiu ou que se retirou dali foron as butacas, pero queda efectivamente o máis importante, que é a sala de proxección, que é o núcleo central dese edificio, queda en pé, coa súa decoración orixinal, co seu escenario, en fin, co anfiteatro, con todo o que tiña o cine, salvo o mobiliario, que malo será que non señamos capaces de facer unha obra de restauración diso. E, por último, fálame de que manexamos cartos públicos. Efectivamente, manexamos cartos públicos. O importante, se vostede entende que eses cartos públicos están mellor destinados en mirar para outro lado mentre se destrue o único cine que nos queda, ou están ben destinados en crear un centro sociocultural ao servicio de todas as entidades sociais e culturais que traballan na nosa cidade, ademais do Concello de Pontevedra. Para nós isto é prioritario, para vostedes xa vexo que non. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puente. Sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta, ningún. Abstencións, 19 menos 1, 20 menos 1. 19, 20 menos 1. Leva as contas o secretario que está máis lúcido. Xa dixo 20 menos 1, 19. E votos a favor, 5, pois queda aí, aprobado por 5. Sí, aprobado por 5, efectivamente. Ben, pasamos ao punto seguinte, punto número 6, proposición do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á creación do primeiro parque infantil cuberto na cidade de Pontevedra. Señor secretario, ten a palabra. Este asunto ditamiноuse favorablemente na sesión de Comisión de Mobilidade, Infraestructuras, Obras e Servizos do 3 deste mes, cos votos a favor das membros do Grupo Municipal do PP, do PSD-PSOE e as abstencións do BNG. Moitas grazas, señor secretario. Señor, quen vai falar? Señor Martínez, señora Martínez Lorenzo, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde, e moi bo día a todos. O Goberno local ten previsto reducir de 2.706.000 euros a 2.623.000 euros a cantidade reservada no programa 1710 de Parques e Xardíns dos orzamentos municipais para o ano 2026. De feito, cando presentei esta moción, a cantidade inicial, a reducción no borrador, era ata 1.831.000 euros. Isto supón unha disminución dos recursos destinados ao mantemento e á mellora dos espazos verdes da cidade. Esta reducción está especialmente injustificada tendo en conta a necesidade real de acometer traballos de reparación e conservación das zonas axardinadas e dos parques públicos de Pontevedra. Neste contexto, desde o Grupo Municipal Popular, consideramos imprescindible avanzar na creación de novas infraestructuras públicas que dean resposta ás necesidades reais das familias con nenos e nenas. Como ben sabemos nestes días, Pontevedra é unha cidade cunha elevada frecuencia de episodios de choiva, cada vez con maior frecuencia no verán de períodos de calor intenso. Estas circunstancias limitan o uso habitual dos parques infantís ao aire libre, reducindo as oportunidades de socialización con outros rapaces e de actividade física na infancia.
Por este motivo, consideramos necesario promover a creación do primeiro parque infantil cuberto de titularidade municipal que permita garantir un espacio de lecer accesible, seguro e utilizable os 365 días do ano, con independencia das condicións meteorolóxicas. Este tipo de instalación xa se utiliza noutros concellos de Galicia, no conxunto de España e en moitas cidades europeas. Os parques infantís cubertos ofrecen un entorno seguro e controlado para os máis cativos, minimizando os riscos asociados á choiva, ao frío ou ás altas temperaturas e permitindo un uso máis constante das instalacións municipais ao longo de todo o ano. Ademais, o deseño deste parque debería responder aos retos ambientais actuais, apostando pola sustentabilidade e pola educación ambiental dende a infancia. Para isto, resulta fundamental empregar materiais ecolóxicos e reciclados, integrar zonas verdes interiores e incorporar sistemas de iluminación LED e enerxías renovables, reducindo o impacto ambiental. Este espacio debería ser tamén plenamente inclusivo e accesible, adaptado para persoas con mobilidade reducida, contando con xogos adaptados, sinalética accesible, itinerarios en barreiras arquitectónicas e zonas de descanso tamén adaptadas, tanto para os nenos como para os seus acompañantes. A existencia de áreas de descanso adecuadas permitirá que os familiares poidan exercer a vigilancia en condicións de comodidade e seguridade. Así mesmo, o parque deberá contar cun plan específico de limpeza e de mantemento que garanta unhas condicións óptimas de hixiene, seguridade e durabilidade das instalacións. Por todo o exposto, dende o Grupo Municipal do Partido Popular, instamos o Concello de Pontevedra a impulsar a creación de, cando menos, un parque infantil cuberto de uso público deseñado especificamente para a infancia e que permita o seu uso os 365 días do ano. Apostar por un deseño sostible, empregando materiais ecolóxicos e reciclados na construción dos xogos e do mobiliario, integrando zonas verdes interiores e incorporando sistemas de iluminación LED e uso de enerxías renovables. Garantir a accesibilidade universal do espacio, mediante xogos adaptados, percorridos en barreiras arquitectónicas e zonas de descanso ergonómicas para persoas con mobilidade reducida, persoas maiores e familias con carriños. Crear áreas específicas de descanso e vigilancia para os familiares, favorecendo a comodidade, a seguridade e o acompañamento responsable dos menores, e, ademais, prever un plan de limpeza, mantemento e conservación das instalacións, asegurando o bo estado do espazo e o seu uso continuado en condicións óptimas. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Martínez. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Brevemente, é evidente que esta é unha das necesidades que están pendentes en canto a áreas de xogo infantil na cidade, que no seu momento foi explorada tamén, incluso nunha ubicación concreta, que era o novo parque infantil de Barcelos, cando se executase a reforma integral da praza de Barcelos, pero en todo caso, a moción tampouco se decanta por ningún punto en concreto. Entendemos que é necesario dotar a Pontevedra dunha infraestructura deste tipo e, por tanto, imos votar a favor. E mira, forrolle máis minutos aínda, xa non me puxo nin o tempo. Non me dou tempo nin de poñelo. Isto é algo inaudito. Bo día, alcalde, concelleiros, concelleiras. Esta moción que ven hoxe a pleno é moi acaída porque reforza unha liña de traballo que estamos facendo da Concellería de instalar un parque infantil cuberto. Xa tiñamos detectado o interés dos pais e nais de Pontevedra, tamén dos avós e das aboas, que tamén serían usuarios cos netos e netas. Unha instalación como esta requiere dun estudio técnico e de necesidades que, sobre todo para analizar se é posible instalar a cuberta en parques que hai existentes ou prever a creación dun futuro parque. Nos parques existentes na actualidade non é nada doado instalar unha cuberta. En Barcelos o parque está instalado sobre un parking, sobre a cuberta dun parking subterráneo, e teríamos unhas condicións estruturais que habría que resolver, e a verdade é que non é doado. En Campolongo vaise modificar a ubicación do parque por as obras de renaturalización do río Gazos, entón vaise chegar máis hacia a piscina. Entón, ao mellor interfire nesa ubicación. No Parque das Palmeiras sería casi imposible polas condicións de protección patrimonial. Na Illa do Cobo e o Parque Rosalía de Castro está en un entorno natural que
non sería moi acaído colocar unhas cubertas nesa zona, e o resto de parques son dun tamaño bastante máis pequeno que non darían resposta á demanda de uso que tería un parque así. Seguiremos estudando o tema, pero case seguro que o máis viable será facer o parque nalgúna nova construción, onde teña un novo deseño que se adapte á ubicación e tamén que este espacio se adapte ao espazo ao parque infantil. Imos votar a favor da moción porque é constructiva, entra na liña de traballo que comentaba, e aínda que na exposición de motivos os datos non sexan correctos. No programa 1710 aumentase a partida orzamentaria. Entón, nada, o dito, votamos a favor e nada máis. Grazas, señor Moreda. Máis intervencións. Señora Martínez Lorenzo, ten a palabra. Simplemente agradecer o voto positivo de todos os grupos políticos. Era de esperar, unha proposta en positivo e unha necesidade que ten a cidadanía de Pontevedra, que ten que desplazarse a outros concellos para poder disfrutar dun parque infantil cuberto. Eu estudiarei os presupostos porque eu teño aquí os orzamentos e aquí, efectivamente, no último que teño aquí, disminúese a partida. E logo podemos velo con máis deteñimiento. Nada, gracias a todos e nada máis. Moitas grazas, señora Martínez. Algúnha outra intervención? Se non hai intervención, sométese o punto á votación. Votos en contra, ningún. Abstencións, ninguna. Votos a favor. Apróbase por unanimidade dos concelleiros e concelleiras presentes. E pasamos ao número 7. Esta sí que ten que ratificarse por urxencia. Señores portavoces, proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á renovación integral do terreo de xogo e do sistema de drenaxe do Estadio Municipal de Pasarón. O señor secretario ten a palabra para o dictamen da comisión. Sí, a Comisión de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural, que se está reiterando do 12 deste mes, votou a favor do asunto cos votos do Partido Popular e do PSDG-PSOE e abstencións dos membros do BNG. No voto incorporóse a emenda que se fora presentada posteriormente á convocatoria do Pleno polo Grupo Municipal do Partido Popular. Moitas grazas, señor secretario. Quen pide a palabra? Que é ese PSOE? Falla a luz. Señor Puentes. Dou a palabra, señor Puentes. Para a emenda. No. La moción es vuestra. La enmienda es suya. Pero la enmienda se incorporó. Señor Puente Rivera, ten a palabra, entonces. Bueno, pois, agora, gracias. Esta moción, efectivamente, que traemos esta sesión, pois ten a vontade de reparar unha dos desperfectos que a Deputación Provincial de Pontevedra nos deixou no Estadio Municipal de Pasarón. Por facer algo de historia, en setembro do ano 2012, a Diputación daba por finalizados os traballos de reforma integral do Estadio Municipal de Pasarón, despois de multiplicar por 4 o período de execución, en vez de ano e medio, como se dixera inicialmente, prolongouse durante 6 anos esa obra, e, sobre todo, despois de prácticamente duplicar o custe final das obras, que en lugar dos 8,5 millóns de euros nos que foi licitada, foron invertidos finalmente 16,8 millóns de euros. A pesar diso, e a pesar de que en setembro de 2012 a Diputación daba por finalizados estes traballos e a pesar dese extraordinario desfase tanto no período de execución como no investimento, a obra é evidente que quedou sen rematar e que presenta múltiples eivas desde esa suposta finalización no ano 2012. Por facer un pequeno relato que coñecen todas as persoas que acudimos ao Estadio Municipal de Pasarón, enchufes colocados na parede pero sen conexión á rede, villas de auga que non funcionan porque tampouco están conectadas á rede de auga, un sistema de megafonía que non se entende porque en lugar de altofalantes no seu momento que se instalaron foron bucinas de sinais acústicas,
A ausencia de videomarcadores, sí, señor Juncal, de videomarcadores que foron introducidos no orzamento municipal a proposta do Partido Socialista e que hoxe están no servizo de contratación para poder ser contratados e instalados. Tamén a megafonía, que está no mesmo punto. Unha cuberta que estaba prevista para protexer o 100% de localidades de todo o estadio e que na práctica só protexe das chuvia aos que nos sentamos nas 3 últimas filas da bancada superior, unha iluminación absolutamente deficiente que conserva aínda as 4 torretas que se instalaron durante a obra en lugar de toda a iluminación perimetral que estaba no proxecto inicialmente prevista, ou un terreo de xogo, efectivamente, que está en permanente mal estado, convertido nunha lameira cada inverno, porque tampouco funciona o sistema de drenaxe que se instalou no campo. Isto, o terreo de xogo, é quizáis o principal problema que ten o estadio, ademais de todos os ditos, porque impide o normal desenvolvemento do xogo, do fútbol, e ademais implica un risco importante de lesións para os profesionais que cada 15 días disputan ali os seus partidos oficiais. A única explicación que hai para que o terreo de xogo de Pasarón estea no estado no que está é, unha vez máis, a chapuza que a Diputación Provincial do Partido Popular fixo con esta obra. Unha chapuza que diversas catas técnicas no seu momento determinan que se debe a que a capa de grava que ten que estar na parte baixa do terreo de xogo e que favorece esa drenaxe de auga é demasiado fina e non permite que se filtre con facilidade a auga, que a malla drenante que ten que estar instalada entre a terra e esa capa de grava é unha malla probablemente non profesional e que está atorada desde o momento da súa inauguración e impediu sempre o paso correcto da auga a través dela, unha superficie do campo que non ten a inclinación necesaria para que a auga poda correr cara aos laterais e cara aos fondos do campo, e que, por tanto, favorece que apoce a auga no centro do campo, e tamén a ausencia dunha canalización perimetral que permitise recoller esa auga que debería correr cara aos laterais do terreo de xogo. É certo que o Pontevedra Clube de Fútbol e o Concello de Pontevedra, conscientes do investimento importante que suporía sustituir todo este sistema de drenaxe, intentamos no ano 2023 facer unha obra menor a esta, que consistiu na sustitución dun metro de terra do terreo de xogo, en sementar novo céspede e con iso intentar paliar os desperfectos do campo. Por certo, unha obra que custou 150.000 euros e para que o Concello aportoulle ao Pontevedra Clube de Fútbol a metade, 75.000 euros, tamén a proposta do Partido Socialista cando se negociaron unha modificación de crédito naquela ocasión. A solución, efectivamente, parcheou durante un tempo o estado do campo, pero hoxe vese que non resultou efectiva e que, por tanto, a única solución definitiva pasa por refacer desde o inicio todo o terreo de xogo, empezando por ese sistema de drenaxe e acabando coa plantación do novo céspede. Unha actuación que, por intervención similares en terreos de xogo de Galicia, estaría a día de hoxe entre os 400 e os 150.000 euros segundo as nosas estimacións. Por tanto, a pregunta que cabe formularse aquí é quen ten que pagar a reforma do terreo de xogo, quen ten que pagar a construción dese novo terreo de xogo no Estadio Municipal de Pasarón. Efectivamente, o estadio é municipal, pero quen construiu esa obra, quen mal construiu esa obra, que foi a Diputación Provincial, presidida, ironías do destino, por Rafael Louzán, precisamente, é quen debe asumir a principal responsabilidade. O Estadio Municipal de Pasarón non ten deficiencias porque o Concello de Pontevedra investise mal os seus cartos. O Estadio Municipal de Pasarón ten deficiencias moi graves e moi importantes porque a obra que Rafael Louzán e que a Diputación Provincial do PP fixeron ali foi mal executada, foi unha auténtica chapuza. E, por tanto, nin o Concello de Pontevedra, nin o Pontevedra Clube de Fútbol como responsable do seu mantemento teñen que pagar o que a Diputación fixo mal no seu momento. E, ademais, é que non só é que a razón estea do noso lado do que pedimos nós por iso, é que, ademais, hai precedentes. A Deputación Provincial de Pontevedra, neste caso sí, presidida polo Partido Socialista, investiu, por exemplo, 642.500 euros nunha obra idéntica, similar no campo do Bao, onde xoga o Coruxo Fútbol Club, para financiar a renovación do céspede e o sistema de drenaxe de todo ese campo, ademais da iluminación, dunha parte da iluminación. Nos entendemos que o investimento é importante e por eso tamén pedimos na moción que se poda contemplar a aplicación da Xunta de Galicia. E diránme vostedes, por que a Xunta de Galicia, se nin foi a que fixo a obra nin é titular do campo, debería
invertir cartos en reformar o Estadio Municipal de Pasarón? Bueno, porque a Xunta de Galicia si fai obras similares deste tipo. É verdade que en concellos, en fin, onde o PP ten un papel importante na xestión do goberno, e así se invertiron no campo do Espiñedo, no Escarbañiño, onde xoga o Arenteiro, rival do Pontevedra Clube de Fútbol, tamén varios miles de euros, centos de miles de euros en reformar este estadio. Ou, por exemplo, máis significativo, no Estadio Municipal tamén, da Malata, en Ferrol, onde se investiron no ano 2023 550.000 euros en diversas obras de reforma deste estadio no que xoga o Racing Clube de Ferrol, rival tamén do Pontevedra Clube de Fútbol. Por tanto, estadios municipais, exactamente igual que Pasarón, equipos que xogan na mesma categoría que o Pontevedra Clube de Fútbol, nos que a Diputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia invisten cartos sen ter a responsabilidade que teñen en Pasarón de deixar esa obra mal feita para poder reformar eses estadios. Por tanto, o que pedimos na moción é instar a Diputación Provincial a asinatura dun convenio co Concello e con Pontevedra Clube de Fútbol para esa reforma integral do terreo de xogo de Pasarón e a construción dun novo sistema de drenaxe que elimine os desperfectos que ten neste momento o terreo de xogo, e instar tamén a Xunta de Galicia a colaborar no financiamento desta obra. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Señora Gulías, ten a palabra. Bo día de novo a todas. Fíxese, Pontevedra é unha cidade na que se respira deporte polos castros costados e que se constitúe como un gran escenario para a realización de probas deportivas de todos os niveis. Esta circunstancia, unida á implicación sempre destacada da nosa cidadanía, fai que Pontevedra conte con todos os ingredientes necesarios para ser considerada, sen ningunha dúbida, unha referencia en toda Galiza. E esta frase, que podía ser miña como concelleira de Deportes, é do señor Juncal na primeira moción e coa que eu estou de acordo, debe ser o tono propositivo, que creo que lle vai durar uns minutiños porque la enmienda ya tan constructiva, ou para o señor Domínguez, non tan constructivo, o que é constructivo o señor Juncal, o señor Domínguez é máis destructivo. Perdón pola maldade tamén, Bueno, ben, entón, digo eu que a min me fai preguntarme por que Pontevedra é unha referencia no deporte. E sen dúbida é, obviamente, polo papel dos clubes, polo papel da veciñanza que está feita de outra pasta, pero digo eu que tamén en xestión deportiva algo faríamos, algo, polo menos non molestamos moito. Entre outras cousas, ter unha política de equipamentos deportivos á altura desta cidade. E a min, que me gusta mirar o futuro, non o pasado, que pasou co Pasarón, de quen foi a culpa, de quen máis, pois renovar o céspede de Cerponzóns, a iluminación de Marcón, o proxecto de Monteporreiro, do pabillón, a redacción do proxecto do campo de rugby e fútbol de Monteporreiro, a nave de piragüismo, complexo Manolo Barreiro, non está mal. E eu xa sei que o meu traballo é dicir que todo vai ben e o seu é que todo vai mal. Pero hai que ter un pelín de mesura. Eu pediría un pelín de mesura para todas, se se quere. Poñer de exemplo unha reunión a que convocan os clubes para coñecer o secretario xeral e lanzar un mitin político non é boa idea. Non yo digo eu, dinlle os clubes, que algún saliu espantado, algún contento, pero algún espantado. Sigo, tranquilo. E logo pon vostede, que en unha referencia magnífica ao señor Fariña, 3 obras da súa xestión como impulsor, vamos a dicir, non, de infraestructuras políticas. Salcedo, os campos da Xunqueira, é un topónimo, polo tanto vai en galego, vostede é respetuoso, debe sabelo, e Príncipe Felipe. Ben, fíxese, home, no convenio de Salcedo, vostede nomearse impulsor de un proxecto que nin siquiera liderou, que foi do anterior goberno, que foi de Carmela Silva, que o único que tiña que facer vostede é non darlle para atrás, que non é tan complicado, e poñerse na foto, que tamén se pon. Vale? Non, bastante fixo non, porque quen o sacou a contratación, quen seguiu a execución foi o Concello. Exactamente igual que nos campos da Xunqueira, que só teñe que poñerse na foto. E, home, o Príncipe Felipe anunciou no vostede en outubro. Vai con un pelín de demora tamén, porque creo que nin hai contratación, nin hai proxecto. E como siga o ritmo da súa capacidade de xestión como Museo de Santa Clara, vamos aviados. Entón, un pelín de mesura. Pola contra, hai outra forma de xestionar. E dicía o señor Puentes, sí, grazas a un acordo e as propostas do Partido Socialista, este Concello ten en contratación
a renovación do céspede eses 75.000 euros, ten en contratación a megafonía e o marcador, ten previsto o cambio de céspede de Gato Morto, que aparte de ser unha boa noticia para a parroquia, tamén para Pontevedra, e ten investimentos feitos por cerca de 300.000 euros, xa comprometidos. E eu sí que teño que entonar a autocrítica, e así yo teño recoñecido o señor Puentes, imos con bastante retraso na posta en marcha destes proxectos, pero xa temos o aval e xa están consignados, que é moito máis do que pode dicir vostede Príncipe Felipe. Agora ben, aínda así, imos a votar que sí, e imos a votar que sí incluso a emenda do señor Juncal, que aí debía ter o constructivo de pouco, non? Porque o sea, é insólito que un concelleiro de Pontevedra defenda que, en vez de intentar captar fondos de outra administración, que gastemos os nosos. Non hai concelleiro en Pontevedra que se lle ocurra iso. A quen se lle ocurre iso? E vostede dirá que, sí, home, sí, bla, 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 que non fan nada. Bueno, algunha excusa terán, algunha excusa que a mí me parece ben, non? Ou que xa puxeron suficiente cos cartos que nos corresponden como concello e que nos ten que dar coa Diputación e que vostedes, pois, bueno, pois xestionan así daquela forma. Mire, votaremos que sí a todo. A todo. Incluso, como di o señor Juncal, que redacta extraordinariamente ben, colaboraremos activamente os recursos económicos necesarios para a súa execución máis unha vez. E o digo, e engado, e volvo a citar o señor Juncal, para que Pontevedra siga sendo unha referencia no deporte, porque non o estamos facendo entre todas nada mal. E iso non o diga a concelleira de Deportes, o di o señor Juncal. Grazas, señora Gulías. Señor Juncal. No. Señor Domingo, perdón. Bueno, muchas gracias. Buenos días. Vamos a empezar primero por algunas referencias que hizo el señor Puentes a los retrasos y los sobrecostes de la obra de Pasarón. Yo creo, no lo sé en profundidad, no lo sé el detalle, pero yo creo que es una espita que ni el señor Lores ni ninguno de los representantes de las administraciones de aquel momento van a querer abrir, porque fue extremadamente complicado. Pero usted, cuando dice que fue una chapuza, lo primero que está haciendo es dejar en muy mal lugar a los técnicos municipales, porque yo supongo que cuando la Diputación entrega una obra hay una recepción, y supongo que cuando se recepciona una obra los técnicos municipales dicen que están en condiciones. Por lo tanto, yo lo que entiendo es que usted lo que está diciendo es que los técnicos municipales no han sabido hacer su trabajo y han recepcionado una obra que estaba en tan pésimas condiciones como usted decía. Pero además es que luego dice una cosa, y yo a lo mejor lo entendí yo mal. Usted dice que intentó arreglarlo y que sigue siendo un desastre. Usted dice que se gastó 150.000 euros en la mejora del césped del estadio bajo su directa supervisión y gracias a usted, y el césped 3 años después sigue siendo un desastre. Por lo tanto, usted tiró el dinero de los pontevedreses. Es lo que entendí. Usted hizo una obra, gastó el dinero de los pontevedreses y resulta que no vale para nada. Por lo tanto, su gestión es pésima. Y entiendo que usted, como responsable de deportes de una instalación municipal, ha dejado que se deteriore hasta el nivel en el que está ahora. Por lo tanto, es usted corresponsable o responsable directo del mal estado de estas instalaciones, porque era una instalación municipal y su partido era uno de los responsables de deportes. Por lo tanto, yo entiendo que aquí hay una pésima gestión por su parte. Y además, durante 8 años que estuvo la señora Carmela de presidenta de la Diputación, usted no le dio ninguna indicación a la Diputación de Pontevedra para que hiciese y solucionase los pésimos problemas que tenía la Diputación, las obras de la Diputación. Por lo tanto, usted ha hecho una dejación de funciones y llega aquí, al Concello de Pontevedra, al Pleno del Concello de Pontevedra, a exigirle a otra administración que lo haga. Lo lógico sería que esta moción fuese, en los términos que usted la propone, que era de la Diputación, fuese la Diputación de Pontevedra. El problema es que ninguno de sus colegas del Partido Socialista quiere que nadie del Partido Socialista de Pontevedra vaya a la Diputación. Por algo será, porque ni sus compañeros lo quieren en la Diputación. Por lo tanto, aquí lo que vemos es una dejación de funciones en los últimos años de la Diputación, que no hizo absolutamente nada, de los técnicos municipales, porque recepcionaron una obra que estaba en pésimas condiciones, según usted, y además suyas, porque era su partido el que llevaba el área de deportes y dejaron que Pasarón llegase a estos términos. Por lo tanto, muy mal hecho, señor Puentes. ¿Qué voy a decir? Mire,
Por supuesto que la Diputación está con el Pontevedra Club de Fútbol. Por supuesto que el Partido Popular está con el Pontevedra Club de Fútbol. Por supuesto que vamos a colaborar en esas instalaciones de la manera que sea pertinente y por supuesto que la Diputación va a poner su parte y su grano de arena. Por supuesto que sí. Y me gustaría que esta moción se hubiese llevado a la Diputación porque hablaría en nombre de la Diputación allí, no aquí, que no tiene tanto sentido. Pero sí le digo que vamos a colaborar. Es más, le digo que me he puesto en contacto con la presidenta del Pontevedra Club de Fútbol para decirle que cuente con el apoyo de la Diputación de Pontevedra. Ahora bien, y por eso hemos enmendado la moción. Si hay que bailar, bailamos todos, me entiendan ustedes. Aquí lo que no tiene mucho sentido es que una instalación municipal en la que el anterior responsable del Partido Socialista dejó que se deteriorase de una forma significativa, exija a la Diputación que cumpla y que haga él el 100% de la aportación. Y luego también la Xunta. No, aquí, como dicen los colegas del BNG, y estoy de verdad que agradecido que acepten la enmienda, aquí bailamos todos. Por lo tanto, yo creo que el siguiente paso será que, una vez la presidenta tenga identificado el problema e identificada la solución, se ponga en contacto con las administraciones y que todas las administraciones participemos en la resolución de un problema de una instalación municipal, que por supuesto la Diputación tiene que estar, por supuesto, y por supuesto que va a estar. Hemos estado siempre con el Pontevedra, estamos con el Pontevedra y estaremos con el Pontevedra, pero no porque venga usted aquí al Pleno de Pontevedra a traer la moción, sino porque creemos firmemente en que hay que colaborar con las instituciones. Por lo tanto, puede trasladarle, ya se lo he dicho yo, pero puede trasladarle usted a la presidenta del Pontevedra que la Diputación va a estar en la resolución del problema, entre otras cosas porque usted durante 4 años dejó que se deteriorase de forma tan importante y gastó el dinero de los pontevedreses para que se tirase, porque al final esos 150.000 euros que usted dice que invirtieron no debieron valer para nada. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias. Bueno, o Pontevedra Clube de Fútbol estará encantado de saber que vostede desprecia e vostede, bueno, pois ridiculiza a solución que o propio Pontevedra Clube de Fútbol determinou que quería aplicar no ano 2023 no terreo de xogo de Pasarón. O único que fixo o Concello de Pontevedra foi falar co clube, foi ver os estudos e as propostas que o clube tiña en riba da mesa, o clube daquela e se lle planteou a posibilidade de sustituir todo o terreo de xogo, pero entendeu, e nós entendíamos que era razonable, antes de poder facer esa obra de gran envergadura, poder acometer este intento de solución, e o Concello de Pontevedra aportoulle ao Pontevedra Clube de Fútbol a metade do que lle costaba a obra que o propio Pontevedra decidiu e entendeu que era máis razonable facer. Por tanto, explíquello ao Pontevedra Clube de Fútbol, fágalle as críticas que lle quera facer á súa presidenta e ao Consello de Administración, pero aí o Concello de Pontevedra non decidiu que obra se iba a facer. Insisto, nós entendimos que era o razonable naquel momento e permitiu algo que, home, non está mal, que levemos prácticamente 3 anos xogando nese terreo de xogo tendo problemas puntuais en torno a xaneiro, febreiro, que era cando o campo estaba en peores condicións. Se non se fixese esa actuación, hoxe Pasarón non estaría nin como está, siquiera. Non? Ahora ben, a solución definitiva pasa polo que se aporta e polo que se propón nesta moción. Que vostede nos intente a nós facer responsables do que pasou en Pasarón pola falta de mantemento demostra o que demostra sempre, a súa vagancia e a súa nula capacidade de entendemento e de coñecemento sobre calquera asunto municipal que se plantea aquí. Mire, o mantemento do Estadio Municipal de Pasarón é competencia do Pontevedra Clube de Fútbol, non é do Concello de Pontevedra. O mantemento do Estadio de Pasarón está recollido no convenio de cesión ao Pontevedra de uso en exclusiva desas instalacións e, por tanto, é o clube o responsable, non é o Concello de Pontevedra. E creo, en todo caso, tamén yo digo, que coa capacidade económica que ten o clube, bastante fai por manter o estadio no estado no que está. Pero aquí do que estamos falando non é dun problema de mantemento. Cando hai grifos que non están conectados á auga, non é mantemento, é execución. Cando hai enchufes que non están conectados á rede eléctrica, non é mantemento, é execución de obra. Cando hai un sistema de drenaxe de AliExpress, que foi o que instalou Louzán e a Diputación Provincial no campo de fútbol do Pontevedra, non é un problema de mantemento, é un problema de execución. Cando non hai a iluminación que contemplaba o proxecto, o problema é de execución. Cando era un proxecto que nin siquiera contemplaba facer banquiños nun campo de fútbol. É dicir, a chapuza é inmensa. Por tanto, aí non hai un problema de mantemento.
que lle estaría achacando en todo caso vostede botándolle a culpa ao Pontevedra Clube de Fútbol que é o responsable do mantemento do campo. O problema é de construcción e por eso a Deputación ten a responsabilidade que ten no Estadio Municipal de Pasarón. E mire, lea, simplemente lea. Lea e saiba o que pasaba neste Concello antes de que vostede se sentase como concelleiro da oposición no ano 2015. Porque entre que a Diputación finalizou a obra no ano 2012 e que o Concello a recepcionou no ano 2017, pasaron 5 anos. 5 anos, nos que o Concello se resistiu a recepcionar esa obra precisamente polas eivas que tiña. 5 anos no que o concelleiro de Deportes do Partido Socialista non recepcionou a obra. E 5 anos nos que, entre outras cousas, Louzán e a Xunta de Goberno da Diputación Provincial pasaron a declarar ante a Fiscalía de Pontevedra precisamente polas irregularidades no sobrecoste. E o fiscal non apreciou delito penal neses sobrecostes, pero si apreciou, e así consta na resolución, si apreciou graves irregularidades administrativas na execución do Estadio Municipal de Pasarón. E a partir de aí é cando o Concello recepciona a obra. Pero, insisto, non o PP, non o PSOE, non a Diputación ou o Concello. A Fiscalía de Pontevedra aprecia graves irregularidades administrativas na execución dese estadio. Por tanto, non escaquee o bulto, non intente enfangar, que é o que fai habitualmente cando ten que ocultar vergoñas, e por debater esta moción na Diputación non se preocupe, vai na debater. E esperemos que non faga o habitual en vostede, que é votar aquí unha cousa, cruzar a Praza de España e votar a contraria no Pazo Provincial cando o presidente da Diputación lle manda votar outra cousa diferente a que vota no Concello intentando quedar ben cos veciños e veciñas. Espero que esta vez vote o mismo e que ese compromiso que di que ten vostede co Pontevedra Clube de Fútbol e, sobre todo, cos afeccionados ao Pontevedra Clube de Fútbol, que son milleiros nesta cidade e fora desta cidade, se materialice no seu voto e nos cartos, sobre todo, que a Diputación Provincial de Pontevedra poña para poder reformar ese Estadio Municipal de Pasarón. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señor Puentes. Señora Gulías, ten a palabra. Bueno, señor Domínguez, vostede deixa unha reflexión para a posteridade, que é que cando vostede ou os seus concelleiros critican unha obra feita por este Concello e por este goberno local, en realidade a quen están criticando son os técnicos e as técnicas, non? Porque o acaba de dicir vostede. Que os argumentos van e veñen, en 2 segunditos cambian, bueno, en fin. Mire, parecíame grave que un concelleiro lle pedira a este goberno local que, por favor, gastase os recursos e non lles pedira a outra administración. Pero é que no seu caso é doblemente grave. É doblemente grave, señor Domínguez, porque vostede xa nos ten acostumados a unha xestión na que recorta fondos. E non llevou a mencionar o triatlón, que deixou de poñer 400.000 euros. Eso sí, cando van cos hoteleiros, ven que dicen que é unha referencia e que están a tope de power. Cando están cos clubes, depende. Algún lle di que sí, a outro lle di que non, dependendo do que lle digan eles primeiro. Pero vostede deixou de poñer 400.000 euros. E máis, vostede nas transferencias, o seu goberno, nas transferencias, capítulo 4, capítulo 7, transferentes correntes e transferencias de capital, en Román Paladino, os cartos que lle dá a Diputación aos concellos, si, baixou o nivel histórico de Pontevedra e fixo que 10 concellos tivesen máis cartos que os nosos. Así que, me extrañaba do señor Juncal, sendo vostede vicepresidente da Diputación, concelleiro e aspirante á alcaldía deste concello, que vostede diga, non, aquí bailamos todos, el concello que tamén poña. Home, sí, bailamos todos, e a min gústame moito bailar e non pasa nada, pero que cando vostede sai a bailar, señor Domínguez, a música xa parou, xa non vai haber nin orquesta. Entón, por Dios, bailemos o que vostede quera. Eu no Feroz non o vin bailar, non me marchei tal, non o vin, me consta. Señor Juncal, sí. Señor Juncal, sí. Pero bailamos todos, pero bailamos mentras haxa música, porque a este paso imos estar bailando todos menos vostede que vai estar sentada esperando a que saquen a bailar. Mais nada, moitas grazas. Moitas grazas, señora Gulías. Señor Domínguez, ten a palabra. Bueno, pues yo voy a ser muy rápido. Yo creo que estamos todos de acuerdo. Creo que todas las administraciones tienen que participar en la resolución de un problema de una instalación municipal. Desde luego pueden contar y yo espero esa moción del Partido Socialista Provincial, que estoy seguro que va a llegar. De momento no me consta. Bien, y desde luego les puedo decir que la Diputación
va a participar en esa resolución de ese problema de una instalación municipal. Quiero recordar que si está en malas condiciones es porque la instalación municipal, el ayuntamiento no ha cumplido o no ha hecho lo suficiente, porque las instalaciones, si se ha deteriorado hasta tal punto, y usted dice, bien, bien. Le voy a decir una cosa, porque usted viene aquí a presumir de ser del Pontevedra. Le voy a decir porque a lo mejor usted no lo sabe. Mi abuelo fue presidente del Pontevedra y lo ascendió a Primera División. Mi tío fue presidente del Pontevedra y lo ascendió de tercera a segunda B, que parece poco, pero de aquella fue muchísimo. Mi padre, durante 8 médicos, fue médico del Pontevedra y participó gratuitamente con el Pontevedra. Mi tío, Alberto, fue 5 años médico del Pontevedra. Por lo tanto, no me va usted a decir a mí que es importante la importancia que tiene el Pontevedra cuando lo he vivido en mi familia desde muy joven. Y le voy a decir una cosa, señor Puentes, y esto tenía dudas si decirlo o no, pero esto lo sabe toda Pontevedra. Usted me acaba de llamar a mí vago. Acaba de decir públicamente que soy vago en este pleno de Pontevedra. Pero yo le voy a decir una cosa y espero que la coja con el cariño con el que se la digo. A las 7 de la mañana yo voy, usted vuelve y Lores duerme. No me venga usted a decirme aquí, que yo soy vago. Le puedo aceptar la crítica a cualquier trabajo, pero desde luego que usted me llame a mí vago no tiene justificación ninguna. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Señor Puentes, ten a palabra para cerrar o debate. Bueno, cando un non ten argumentos e efectivamente é vago e non traballa os temas, pois ten que caer na descalificación e no insulto. Mire vostede nas súas bancadas, igual atopa algún que tamén ás 7 da mañán volve. Pero, en todo caso, eu volvo a traballar tamén, como vostede probablemente. Sabe que pasa? Eu alégrome de toda esa retaíla PTVista do Pontevedra Clube de Fútbol que me fixo vostede. Os meus pais eran hosteleiros, tiñan un restaurante, pero sabe que fago eu? Eu son socio do Pontevedra Clube de Fútbol e vou a todos os partidos cada domingo. A vostede creo que non o vin nunca, algunha vez salpicado polo palco, algún día que hai algún partido importante. Por tanto, aquí isto non se trata de ser máis do Pontevedra ou menos de Pontevedra, que cada un o demostra se acude ou non acude ao campo, se apoia ou non apoia o equipo. Trátase simplemente de facer política e de falar dos asuntos que lle preocupan de verdade aos pontevedreses. E, por tanto, neste caso, vostede pode aportar unha nómina cero de contribucións ao Estadio Municipal de Pasarón e ao Pontevedra Clube de Fútbol, vostede que goberna e que ten unha manchea de cartos na Diputación Provincial que pode destinar a todo tipo de recursos. O Partido Socialista, estando na oposición, a día de hoxe, só neste mandato, xa conseguiu 75.000 euros para a renovación do céspede no ano 2023, 100.000 euros para os videomarcadores, 35.000 para a nova megafonía e 75.000, dicía xa, para ese novo céspede do ano 2023. O gallá, vostedes mostren a mesma preocupación que o Partido Socialista por manter o Estadio Municipal de Pasarón en boas condicións. E o único que lle pido é que a Diputación Provincial de Pontevedra faga o mismo que fixo, por exemplo, hai escasos 2 meses, cando asina co alcalde de Crecente un convenio de €500.000 para reformar o seu campo de fútbol municipal tamén. Por tanto, que ao Crecente se lle trate exactamente igual que ao Pontevedra Clube de Fútbol. Ou cando a Xunta de Galicia destina tamén €500.000 á reforma do Estadio Municipal da Malata. Que a Xunta de Galicia e o Partido Popular traten ao Pontevedra Clube de Fútbol exactamente igual que ao Racing de Ferrol. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta do Partido Socialista, ningún, abstencións, ninguna, votos a favor. Apróbase por unanimidade das 24 concelleiros. Xa están 25? Non, 24. 24. E pasamos ao punto número 8. Ratificación tamén da súa ausencia por parte dos portavoces. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para solucionar os problemas de inundacións no entorno da rúa Pai Fernando Olmedo e na rúa do Santo. Señor secretario, non hai ditame? Hai emenda que hai que votar. Hai emenda, hai unha emenda do Partido Socialista. Sí.
Ben, pois entón ten a palabra o señor Domínguez Artime. Bueno, pues muchas gracias, señor alcalde. Bueno, pues aquí traemos quizás uno de los problemas más graves que hemos tenido en los últimos años. Iba a decir los últimos años, pero la verdad es que muchos años se está produciendo, por lo menos en la calle, en el entorno de la calle de Fernando Olmedo, una situación que es grave, una situación que es muy grave para determinadas familias que ven cómo sus casas, cómo sus instalaciones, cómo sus garajes, cómo sus negocios se inundan a causa de, y hay que decirlo así, de la ausencia de inversión municipal en todo este tiempo. Y hay que recordar algo que es absolutamente fundamental para entender esta situación, y esto es claro: el alcantarillado es una competencia exclusivamente municipal. Es decir, el sistema de alcantarillado de una ciudad como Pontevedra tiene un único responsable, y en este caso es el alcalde y la Xunta de Gobierno Municipal, que son los responsables de que ese alcantarillado funcione. Y lo que hemos visto y lo que estamos viendo, y en los últimos años ha ido a peor, es la absoluta ausencia de las inversiones necesarias para llevar a cabo las obras que puedan hacer, paliar, por lo menos paliar, no solucionar a lo mejor completamente, pero sí paliar una situación que se ve año tras año y que este año precisamente se ve semana tras semana por unas condiciones climáticas que son francamente desfavorables. Y tenemos que decir, y tenemos que ser muy críticos con la ausencia de actuaciones municipales en ese entorno. A este entorno de Fernando Olmedo, que ya llevaba muchos años, se ha unido más recientemente, aunque ya había años en los que sucedía, el entorno de Lourizán, donde incluso han tenido que ser evacuadas varias viviendas. ¿Por qué? Porque los sistemas de alcantarillado no son suficientes. Y yo entiendo, y lo digo así, que puede haber una situación compleja, y yo entiendo, y lo digo así, que puede haber una situación que pase puntualmente en un sitio. Lo que no puedo entender es que año tras año se repliquen los mismos problemas y no se haya hecho absolutamente nada, no se haya solucionado. Y entonces yo sé, ya me adelanto, que ustedes van a decir, bueno, es que la Xunta de Galicia tiene competencias. No, la competencia exclusiva del alcantarillado es municipal. Otra cosa es que dentro del programa de inundaciones de la Xunta de Galicia se han identificado puntos en los que hay riesgo de inundaciones graves y se haya destinado una cantidad muy importante de dinero a varios núcleos urbanos. Entre ellos se ha identificado como uno de los sitios, de los lugares donde más inundaciones hay, el entorno de Fernando Olmedo. Y por eso, y esto lo tengo que decir, la Xunta de Galicia y el Concello están manteniendo reuniones para intentar solucionar. Pero, mientras estas soluciones llegan, nosotros pedimos dos cosas. Uno, que se hagan algunas obras inmediatamente para paliar esta situación. Queremos que se hagan obras de urgencia mientras se busca una solución definitiva como Aguas de Galicia. Y segundo, pedimos que se indemnice o que se busque una partida presupuestaria para poder indemnizar a aquellos que lo están pasando tan mal. Creo que lo que pedimos es lógico. Creo que lo que pedimos tenía que haberse producido hace mucho tiempo. No me valen las disculpas, por ejemplo, para el entorno de Lourizán, en la que el señor Mosquera dijo vamos a ver qué hace Adif. Porque la sentencia de Adif y el tema de Adif ya lleva muchísimos años encima de la mesa y todavía no hemos tenido ninguna solución. Hay que buscar soluciones claras y sensatas para solucionar, porque es difícil imaginar el sufrimiento que le está ocasionando a determinados vecinos estas inundaciones reiteradas. Y yo quiero agradecer a los vecinos, tanto de Fernando Olmedo como de Lourizán, la paciencia, la colaboración, porque lo único que quieren es que el alcalde cumpla con sus competencias municipales. Lo único que quieren en el entorno de Placeres y en el entorno de Fernando Olmedo es que se solucione un problema que estoy convencido que se puede solucionar, pero para el que han faltado, sinceramente, recursos económicos, para que han faltado voluntad política, y además lo que estamos viendo es que posiblemente, yo no sé si será el cambio climático o no, se ha agravando y se está agravando en los últimos tiempos con esta
tormenta permanente que estamos viviendo en los últimos meses y en los últimos años. Por lo tanto, yo aquí lo que pido es que se actúe rápido, que se actúe de forma inmediata y que se busque solución económica y apoyo económico para aquellos que lo están pasando tan mal. Creo que es algo lógico, es algo que se puede hacer, es algo que creo que es evidente, y quiero agradecer aquí al Partido Socialista la enmienda la veo pertinente, la enmienda la veo adecuada, y creo que es necesario que entre todos busquemos una solución, porque lo que está sufriendo aquí son familias que ven cómo sus enseres, sus garajes, sus negocios y sus casas se inundan día sí, día también, sin que se haga absolutamente nada. Por lo tanto, queremos traer esta moción al Pleno con la idea de, primero, buscar las obras necesarias para paliar esta situación y, segundo, ayudar desde el Concello de Pontevedra. Nosotros hemos puesto una cantidad, podía haberla corregido el Concello en las condiciones que entendiese con una enmienda, el BNG o el PSOE, no la ha hecho. Entendemos que necesitamos una cantidad o recursos económicos para ayudar a aquellos que están sufriendo. El otro día una vecina me contaba, un vecino me contaba que 3 coches perdió. El primero se lo pagó el seguro, el segundo se lo pagó el consorcio, el tercero no se lo pagó nadie. Y esto es fruto de la ausencia de inversiones en los últimos años reiteradamente. No se ha abordado de una forma importante, por lo menos en los últimos años, para intentar solucionar esto. Y creo que, atendiendo con las dificultades que tiene, creo que desde el Pleno de Pontevedra debemos sacar adelante esta moción para por lo menos dar a los vecinos un halo de esperanza en que se va a solucionar. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Gracias. Bueno, o Partido Socialista vai votar a favor desta moción, porque por riba de todo está evidentemente algo no que levamos insistindo e levamos traballando desde hai anos, en que se podan solucionar definitivamente esas inundacións na rúa Padre Fernando Olmedo, non? E é algo que ten que implicar evidentemente a todas as administracións. No que discrepamos totalmente no relato da moción que trae aquí o Partido Popular, non? Porque que de chiste. É dicir, é a historia dunha improvisación permanente neste asunto, no que un se dedica a ir ali, facer un vídeo, subir a TikTok, decir, hai un problema gravísimo, que se solucione. Ideas e propostas escasitas, ¿no? A propia moción di, el Concello de Pontevedra no puede seguir ni un minuto más eludiendo sus responsabilidades. Para a continuación dicir, el organismo Aguas de Galicia, dependiente de la Consejería de Medio Ambiente y Cambio Climático, está desarrollando actuaciones ambiciosas en el marco del Plan de Riesgo de Inundaciones 2021-2027. El plan contempla medidas específicas para la ciudad de Pontevedra con la creación de áreas de inundación controladas en el Parque de Valdecorvos para reducir el impacto de las crecidas que afectan aguas abajo a Padre Fernando Olmedo. Non falta lle poñer o jingle da Xunta de Galicia de fondo e o logo prácticamente, non? E que vostede me diga isto hoxe aquí nunha moción, a min deixame estupefacto, porque efectivamente a Xunta de Galicia moi acertadamente está traballando niso gracias a vostede e ao Partido Popular de Pontevedra. Non, a Xunta de Galicia está traballando niso grazas aos veciños que exixen solucións desde hai moitísimo tempo e gracias ao Partido Socialista que, cando estaba no goberno, decidiu abordar este asunto esquecido desde había décadas para intentar atopar unha solución que evitase esas inundacións recorrentes que están padecendo os veciños e veciñas. Porque é que non hai que ir ningún ano máis atrás. Vostede decía, en novembro do ano 2024, el PP de Pontevedra, aquí está, publicado en medios de comunicación, el PP de Pontevedra apuesta por un nuevo colector para poner fin a las inundaciones en Padre Fernando Olmedo. E dicía vostede que as lagoas de inundación natural que propoñíamos nós, o Partido Socialista, eran unha ocorrencia sen sentido. E hoxe me trae unha moción pedindo que executemos as lagoas de inundación natural en Valdecorvos. Claro, que pasou entre iso e isto? Pasou que a Xunta de Galicia e o Partido Popular de Galicia o desacreditaron simplemente 10 días despois de que vostede dixese esta barbaridade. É dicir, solucionar o problema de Padre Fernando Olmedo reiterando o problema, seguir enterrando o río, seguir entubando e non optar por unha opción que era técnicamente máis viable xa determinada pola Xunta de Galicia e polo Concello de Pontevedra, simplemente porque era unha proposta do Partido Socialista e vostede non podía apoiar unha proposta do Partido Socialista. E ese traballo ou ese bo entender da Xunta de Galicia e de Augas de Galicia tampouco é milagroso, enténdese por unha cronoloxía de feitos, porque en 2021
cando se publica ese plan de risco de inundación 21-27, ao que vostede fai mención na súa moción, Padre Fernando Olmedo e o rego de Valdecorvos non estaban incluídos no plan de risco de inundación de Galicia. Incluíronse porque o Partido Socialista, desde a Consellería de Desenvolvemento Sostible do Concello de Pontevedra, presentou unha alegación a ese plan de risco de inundación, a Xunta de Galicia aceptouna e incluíuse a rúa Padre Fernando Olmedo e todo o rego de Valdecorvos nese plan. O que hoxe abre a porta a que a Xunta de Galicia poda financiar a construción desas balsas de inundación natural. En 2022, a Consellería tamén de Desenvolvemento Sostible elaborou o proxecto de obra de mellora hidrolóxica e do drenado natural e paisaxismo do Parque do Regato de Valdecorvos, que contemplaba a construción desas balsas, xa feito coas recomendacións que Augas de Galicia lle facía ao Concello de Pontevedra para construir esas dúas lagoas cauce arriba, e para recuperar tamén ambientalmente todo o rego e particularmente esa zona verde que temos en Valdecorvos. En 2022, en marzo, solicítase a autorización a Augas de Galicia por parte do Concello de Pontevedra para poder executar esa obra. En 2024, a Xunta de Galicia colle ese proxecto que lle pasara a Consellería do Partido Socialista da Xunta de Galicia e anuncia que vai financiar a construción das balsas de inundación natural en Valdecorvos. E que fai o PP? Vostede, o PP de Pontevedra, o PSOE trae unha moción a pleno pedindo que se colabore coa Xunta de Galicia na construción destas balsas de inundación natural e vostede foi incapaz de votala a favor. E a trae hoxe aquí, solo que con un ano de retraso, prácticamente. En 2025, efectivamente, a Xunta, á marxe dos torpedos que vostede e dos paus que vostede intentou poñer nas rodas para que non se executase esta obra, en 2025, Augas de Galicia inclúe esta obra nos orzamentos da Comunidade Autónoma para este ano 2026, e agora que si ou si se vai facer a obra, trae vostede a moción ao pleno pedindo que se faga o que hai 2 anos nós xa pedíamos que se tiña que facer e que vostede decía que era unha ocurrencia e que era unha solución que non tiña sentido ningún. Por tanto, non polo que di vostede aquí, senón por coherencia co que nos mantivemos e, sobre todo, por respeto e por darlle unha solución definitiva aos veciños e veciñas que o están pasando mal cada vez que se desborda o río, nós imos votar a favor da súa moción, esperando que a Xunta e que o Concello efectivamente cumplan e se pode executar esa obra canto antes. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Mosquera Lorenzo, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. Antes de nada, vaya a miña e nosa solidaridade cos problemas e ca xente que está afectada por esta situación en todos lados no que sucede. Na P11, na Rúa do Santo e en Fernando Olmedo no estado, na contorna, que para mí sigue sendo o estadio da xuventude, non? Que era antes. Ben, creo que non se escapa a ninguén que se foron eliminando dúcias, moitas dúcias, incluso centos de lugares nos que había asulagamentos, encharques, balsas de agua e demais, que creo que non é cuestión de repetir, o Gurgullón, diante do ambulatorio, en cantidad de sitios. Por lo tanto, creo que ninguén pode ter dúbida de que este goberno ten toda a vontade de intentar resolver os problemas. O problema que nos topamos, por exemplo, falando de Fernando Olmedo, é que non estamos falando de alcantarillado, estamos falando dun río. Estamos falando dun río. E na Rúa do Santo tamén estamos falando dun regato. Ben, ese río pois tuvo alguén a feliz idea de desvialo no cauce, na canle original, meter 4 edificios e meter todo o que era o estadio de xuventude dentro da xunqueira. Co cual, pois, se a agua se fai para arriba, para baixo, facer cousas raras, evidentemente responde dunha maneira francamente rara, non? E, polo tanto, pois, busca o que era o seu lugar natural e crea estes problemas. Ben, hai unha cuestión que creo que está bastante clara. Trae esta moción agora aquí é aquilo de acordarse de Santa Bárbara cando trona. Verdad? Creo que sabe todo o mundo que dentro do SEDIL aquí pide que o Concello colabore. É que non só colabora con a Xunta, é que ten metido dentro do SEDIL financiamento para facer obras aí. O sea, que ten eses cartos, o sea, que non hai que instarlle absolutamente a nada. E instar ao Concello de Pontevedra a consignar con carácter urxente unha partida de 500.000 euros. Bueno, eu isto sí que fale cos técnicos do Concello,
fale cos xuristas, a ver como demonio se fai. Porque temos un seguro de responsabilidade civil. Se hai algún desperfecto, pagará ele. Estamos pagando. Vai haber unha declaración de emerxencia por parte do Estado, que pagará. Non sei por que vía se pode pagar. Francamente, non o sei. Se o supera, pois diría yo, pero non sei se se pode pagar, aparte que, se hai algún desperfecto, xa temos o seguro de responsabilidade civil que estamos pagando todos os pontevedeses que ten o Concello, por lo tanto, pagaría eso. Bueno, parece que hai que aforrarlle cartos á compañía de seguros e pagalo o Concello. Evidentemente, eso non vai por ningún lado. Sabe perfectamente, se non sabe, pois vaya mirando, non vai por ningún lado. Non habría maneira de que se justificara, o sea, que sería marear a xente, moi ben, pois é a idea. Ben, eu creo que todo isto, vamos ao fundamental. Mire, Rúa do Santo, verdad? Aparte de que se concentraron máis aguas ali, que habrá que resolvelo de alguna maneira, metendo polo tubo do Porto, non é que haxa, é que neste momento se está axudicada para executar o cambio do tubo por parte de Adif. Está axudicado. Ben, se alguén é capaz de resolver que nos den autorización para executar a solución que anda sobre 200.000 euros, e que non se vai arruinar o Concello por eso, aparte tense gastado bastante máis en outros tubos. Se alguén, nós estamos dispostos a facelo mañán mismo, pero non podemos facer sen esa autorización. E ni máis ni menos que está polo medio o Tribunal Supremo que lle obrigou. Iso é o que hai, e sábeno perfectamente os veciños, porque foron, non sei, non creo que estes, pero outros, os que demandaron e os que instaron que se cumpriese sentencia. Ben, está axudicado nestes momentos. A ver como se fai, que é desvialo por outro lado, tal que Aguas de Galicia non está informando favorablemente, mas, bueno, nos levaría a unha historia. Non se nos dá autorización a DIF, mañán mismo votamos a andar para resolverlo. E, de feito, estáse estudando para facelo. E, con respecto ao Valdecorvos, é que en estes momentos están a mellores mans, pero destes momentos hai meses, están a mellores mans posibles, que son os técnicos de Aguas de Galicia. Están salindo cousas que non quero avanzar aquí, porque ainda hai que consideradas, pero hai toda unha serie de cousas. Por exemplo, señor Domínguez, digo que é un tema que se sabe hai tempo, sabemos que por debaixo do CXTD, do Estado de Xuventude, hai 2 caixóns. Vale, iso sabes há moito tempo. Vale, un leva agua e outro vai seco incluso cando hai enchentas. Por que vai seco? Hai que levantar dentro do CXTD. Hai que abrir. Nos van deixar o Concello abrir, facer un destrozo ali para ver que pasa. Ou non será mellor que faga Aguas de Galicia. Porque se cadra, estamos dándolle voltas a unha historia, verdad, que teremos que ver. Non, entonces vimos, é que se quite. A ningún técnico nos dixo que o problema estuvera no caixón que pasa por debaixo de Casimiro Gómez, é que se quite o saneamento. Como si tal, non digo aumenta. Como si cual, o sea, a donde se leva despois? Sacámoslo fora, a onde se leva? O sea, paramos a obra, porque aí temos moita experiencia, temos moitísima experiencia. Cando se quere modificar un proxecto, en Pontevedra temos 2 ou 3 exemplos das consecuencias que ten modificar un proxecto en contra incluso do que hai dos técnicos e do que se sabe. Temos o nó de bombeiros e temos o paseo marín, o que significa modificar un proxecto. Pois alegremente modificamos sin saber se pasa ou non. Ben, o que podo decir e anunciar é que en estes momentos son moitísimo máis optimista, vai haber que meter moitos cargos, moitísimos, pero son moito máis optimista do que podía ser antes do estudo que está facendo Aguas de Galiza, moito máis optimista que se pode resolver definitivamente, non transitoriamente o paliar, tanto da Rúa de Santos, se que hai autorización, como, sobre todo, o de Fernando Olmedo, e estou falando de información de última hora, que estamos seguindo o tema desde hai moito tempo, e ca máxima solvencia, xa digo, que aporta Aguas de Galicia. Porque as cuestións de agua, non hai aquí ningún enxeñeiro, nin enxeñeiro químico que sea, son endemoniadas. A solución, a veces, é precisamente o contrario da natural. Creo que, supoño que en 15 días teremos, e repito, son bastante máis optimista do que podía ser hai uns meses sobre a solución, que sea unha solución, definitiva, tanto por garaxes como por anegamento da rúa,
E, ademais, agardo que se confirme esta boa predición e, desde logo, que dicir, isto sería ir en contra de todo. O sea, dicir, urxentemente, que facemos? Metemos unha pala, abrimos a ver que pasa. Porque se non sabemos realmente onde está o problema, cal é a solución, que é unha solución urxente? Que xa temos moitas solucións urxentes. Antes falouse de Pasarón e, ao final, sacouse a obra de Pasarón con solucións urxentes. Ahora temos as consecuencias. Aí, en Fernando Olmedo, en as Rodas, solución xa houve a túa Agua de Galicia, a túa Diputación, a todo o mundo. Sempre había solución, e nunca houve. Nunca houve solución definitiva. Creo que agora estamos no camiño de tela porque se levan moitos meses traballando e agardo que repito, que decir, como non fui nada optimista hasta hai un tempo, hasta que se enfocou ben o asunto, en estes momentos son bastante máis optimista e creo que a solución definitiva está bastante próxima. Muchas gracias, señor Mosquera. Señor Domínguez, ten a palabra. Muchas gracias, señor alcalde. Señor Mosquera, soluciones urgentes. Cuando lleva 27 años gobernando esta ciudad, tiene narices que hable usted ahora de urgencia. Claro que hablo de que se haga algo, porque lleva 27 años sin hacer absolutamente nada. En cuanto a lo que usted dice cosas que yo creo que a veces se confunde un poco. Efectivamente, el jueves pasado yo vi que uno de las tuberías va vacía. Pero eso no es un problema del CGTD. El problema viene de arriba. El problema tiene que venir de arriba, porque el problema que tiene es que el agua no pasa por esa cañería o esa tubería de gran tamaño. Por lo tanto, el problema es arriba. Y ojo, vamos a tener un problema nuevo. Y es que se van a construir un montón de viviendas nuevas en Valdecorvos que van a drenar exactamente al mismo sitio. Por lo tanto, aquí vamos a tener un problema. Pero que diga usted que no se pueden hacer cosas urgentes cuando en 27 años no ha hecho absolutamente nada y tiene que venir Aguas de Galicia a solucionarle el problema, claro, yo entiendo que hay un intento de colaboración sincera entre el Concello y la Xunta de Galicia y lo aplaudo, pero no puede ser. Señor Puentes, no le voy a negar su buena voluntad y su intención de intentar resolver el problema cuando usted fue concejal del área. Ahora, en 7 años tampoco consiguió nada. En 7 años no ha conseguido usted tampoco nada, porque lo que propuso la Xunta de Galicia fue desestimado porque no era lógico. Y la Xunta de Galicia y Aguas de Galicia dicen que su plan no vale, porque estuve yo reunido con Aguas de Galicia y dicen que ese plan no tiene ningún sentido. Por lo tanto, lo que van a hacer es otra cosa. Entonces usted, sí, su proyecto no valía para nada. Se lo digo a usted ahora. Le atribuyo, algo que le digo bueno, la buena voluntad para hacerlo. Pero ¿saben qué es quizás lo más grave de todo? ¿Saben qué es quizás lo más triste de todo? Que hay familias en las que después de año tras año tras año se inundan y el alcalde ni siquiera va. Ha habido casas desalojadas y el alcalde ni siquiera va. Hay un problema en Ponte Caldelas, el alcalde aparece cuando hay una inundación. Hay un problema en San Senso, el alcalde aparece. Hay un problema, cualquier alcalde de cualquier partido político de nuestro entorno, cuando hubo un problema con vecinos por inundaciones, va. Y en Pontevedra hasta tenemos normalizado que el alcalde ni siquiera salga de su despacho o se reúna con los vecinos para intentar solucionar el problema. Eso es lo más triste de todo, que tenemos un alcalde que ni siquiera va a reunirse con los vecinos cuando tienen que irse de sus casas. Cuando por culpa de las inundaciones se tienen que ir, el señor Lores ni siquiera se acerca a ver a los vecinos a intentar paliar en la medida de lo posible las consecuencias con su presencia. Está tan encerrado en su despacho que ni siquiera va, y es el único alcalde de todo el entorno que cuando hay una inundación ni siquiera va a hablar con los vecinos. Y el problema es que lo tenemos normalizado. No, hay unos vecinos que se tienen que ir de sus casas por las inundaciones y el alcalde en su despacho. Eso es lo que no puede ser. Esa falta de empatía es lo que ha llevado a este concello a estar 26 años sin dar soluciones a los vecinos. Esa falta de empatía es la que ha provocado que en los últimos 26 años no se haya hecho absolutamente nada. Y yo aplaudo que ahora estén trabajando con la Xunta de Galicia y con Aguas de Galicia para resolverlo, porque es el que lo va a resolver, no los 26 años anteriores. Muchas gracias. Gracias, señor Domínguez. Señor Puentes, ten a palabra. Bueno, sí, o señor Domínguez di que sí, porque sí, e que non é o que ali se propoñía, pero
Noviembre del año 2024. El PP de Pontevedra apuesta por un nuevo colector para poner fin a las inundaciones en Padre Fernando Olmedo. La propuesta de las balsas de inundación natural es una propuesta ridícula. Febreiro de 2026, Rafa Domínguez, é o texto que hoxe nos trae aquí para aprobar, non é que o dixera na prensa, o que vamos votar aquí a continuación, a proposta do PP e de Rafa Domínguez. Instar al Concello de Pontevedra a colaborar con la Xunta de Galicia en el desarrollo del proyecto de creación de áreas de inundación controladas. Todo o contrario. O que propoñía, insisto, o Partido Socialista desde que no ano 2022-21 empezou a traballar neste asunto. Que permita súa adecuada materialización, colaborar con a Xunta de Galicia. Di vostede, o Partido Socialista non fixo nada. Volvolle decir, a Rúa Padre Fernando Olmedo e o Rego de Valdecorvos están incluídos no Plan de Xestión de Risco de Inundación de Galicia 2021-2027 porque o Partido Socialista alegou e pediu que se incluísen. E esa inclusión no plan é o que hoxe permite que a Xunta de Galicia poda pagar esa obra e poda destinar fondos a esa obra. Non sei se fixemos moito ou pouco. Fixemos iso, elaboramos o anteproxecto, tratamos con Aguas de Galicia as solucións que tiña que ter ese proxecto. Debes dicir que é unha porquería, que non vale para nada. Oye, é o proxecto que nos mandou facer Aguas de Galicia, cos técnicos de Aguas de Galicia e coas recomendacións que os técnicos de Aguas de Galicia, baixo o goberno do Partido Popular, nos deron. É dicir, non intente disfrazar de incompetencia do Partido Socialista a súa. Porque o que pasou neste caso é que a Xunta de Galicia fixo o seu traballo e vostede o ridículo, simplemente. Asuma que non fala co presidente Rueda, que non fala coa Xunta de Galicia, asuma que o que está a facer a Xunta de Galicia en Pontevedra vostede o descoñece e que lle pode desacreditar ao Partido Socialista simplemente a estes 5 concelleiros. Asuma iso. E xa está. E o problema, evidentemente, non é isto. O problema é solucionar esas inundacións que se van solucionar gracias, efectivamente, a esa proposta de zonas de inundación controlada que é o que a Xunta de Galicia vai financiar e vai construir en Valdecorvos. E, por tanto, eso é o que nos ten que unir e o que nos ten que poñer de acordo para poder facelo canto antes, evitando todo o retraso que efectivamente levamos acumulado, entre outras cousas, polos paus na roda que vostede intentou poñer para que non se executase esa proposta simplemente por nacer do Partido Socialista de Pontevedra. Nos, efectivamente, enmendamos esta moción para intentar incorporar algo que nos trasladaron e que nos pediron os veciños e veciñas estes días e que nos parece perfectamente razonable e acaído, non? Que é que aproveitando as obras que se van facer no entorno, na rúa Casimiro Gómez, pois se intente retirar o colector de augas fecais que discurre polo leito do regato, que efectivamente é un problema engadido ás inundacións que temos nesta rúa sistemáticamente, que se revise o tramo que está soterrado a fin de detectar e solucionar posibles obturacións como a que aquí se mencionaba, porque isto, aínda que non solucione definitivamente o problema, sí que podería paliar e podería, mentre non se construen e se conclúen esas zonas de inundación controladas, paliar parte das inundacións que se producen na rúa. E ampliar, se é viable, esa galería polo mesmo motivo. E con respecto, e xa remato, ás axudas para os afectados, efectivamente, nós temos dúbidas legais de que o Concello de Pontevedra poda destinar unha partida a isto. En todo caso, creo que merece a pena estudalo e que merece a pena velo. Pero, efectivamente, o 10 de febreiro, hai 15 días, prácticamente, o Consello de Ministros aprobou a declaración de toda Galicia como zona gravemente afectada por emerxencia de protección civil, o que era antes a zona catastrófica, e isto fixo ademais dun xeito extraordinario, pese a que a Xunta de Galicia non decretou en ningún momento o nivel de emerxencia 2, que sería o que podería motivar esta declaración, pero a pesar diso, o Goberno de España decide aprobar esa declaración e isto vai permitir que os veciños e veciñas podan acollerse a axudas para cubrir os desperfectos materiais que puderan ter nas súas vivendas e nos seus bens particulares. Está pendente dun novo acordo do Consello de Ministros que se aprobará, entendo, nas próximas semanas para aprobar o prazo de presentación de solicitudes e o xeito no que hai que formular estas solicitudes. E por último, con respecto á Rúa do Santo, nós
nós xa tamén dixemos públicamente que neste caso, ademais de outras solucións técnicamente máis complexas ou non, pero ali hai un problema detectado por Adif, froito de diversas actuacións que se fixeron na zona, que é unha tubaxe que é municipal, que está obturada e que probablemente tamén desobturándoa e actuando sobre ela, que entendo que o que debe facer o goberno municipal, se poderían paliar tamén nunha boa medida as inundacións recorrentes que estamos vivindo durante estes días. En todo caso, o noso voto vai ser favorable, como dicía inicialmente. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Mosquera, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Mire, señor Domínguez, que eu sepa os edificios que están no cauce, na Canle, levan 26 anos e tamén o doble tamén. Entonces non sei. Bueno, xa sei que usted é feliz dicindo a culpa de Lores, a culpa de... Chove moito, a culpa de Lores. Non chove, a culpa de Lores. Bueno, sempre, iso é a súa trécola demais. Pero mire, eu para rematar, porque o tempo que é, tampouco creo que sea cuestión de alongarse moito máis, a min admírame, estou profundamente admirado de que todo o mundo coñeza a solución técnica, menos os técnicos especializados que teñen que dar a solución. Estou profundamente admirado. Creo que aquí nesta corporación, creo que está neste grupo onde hai xente que teríamos algunha aproximación a cuestións inxeñeriles ou de construción. Eu, francamente, non me atrevo. Non me atrevo. Se os de Aguas de Galicia resulta que ainda non deron toda unha serie de información, pero ainda non deron que a proposta de solución, hai algunhas, por exemplo, levantar un muro para que non se anegue os garaxes, bueno, ten unha serie de detalles, pero que é, sin saber o que hai debaixo do estadio, non saben que volumen ten que ter as balsas, tan siquiera se hai que facelas, se hai que aumentar a drenaxe fora, que o paso co alcantarillado por dentro do caixón Casimiro Gómez non está nada claro que teña ningún problema, nin cree, non sei que, eu admírame que todo o mundo teña unha solución. Nós, desde logo, non a temos. O que temos é a vontade política de resolvelo, e de resolvelo canto antes, e de resolvelo da maneira máis definitiva posible. Iso é o único que podo dicir. Porque se os que saben de agua realmente en Galiza, pero con distancia sobre calquer outros, resulta que ainda non teñen perfilada a solución, pois adiantarnos, pois son ideas que se poden ter. Eu repito, creo que hai solucións, creo que albisco, polo que din os técnicos, despois de estudalo moitísimas horas, e darlle moitas voltas, albisco que ten solución, repito, en principio, é o que me transmiten, e, tanto nun caso como noutro, e, sobre todo, no caso do Roubo do Santo, depende do Tribunal Supremo da DIF, basicamente, non? Porque os terreos incluso son da DIF, están hasta no catastro do nome da DIF. E, aparte, está adxudicada unha obra, e, aparte, hai o Tribunal Supremo dicindo fai a obra ou lle meto sancións ao Ministerio, a DIF, ni máis ni menos. Esa é a situación. En canto se a DIF fagan a obra provisional, como sexa, se autoriza, adiante, porque a obra é, en principio, con outros desvíos máis arriba para que a agua pase por outro lado, en principio estaría resolto de maneira definitiva. E aquí estamos agardando, porque, repito, aquí actuou todo o mundo. Actuou todo o mundo. Pero, que logrou? Pois que non. Que non, por qué? O sea, un río que chega a unha xunqueira, rechea esa xunqueira, e ni máis ni menos que se desvío o cauce, e na canle do cauce anterior se meten 4 ou 5 edificacións, a ver, como se cando despois non hai pendiente para desaguar e demais, non? Entón, pois, vamos a ver que solución nos propoñen, que se os caixóns de abaixo, as salidas, están nocturadas, están dimensionadas, que volumen teñen que ter, se hai que baixar as pluviais por José Malvar, se hai que baixar, porque antes falouse, é que se vai construir moito en Valdecorvo, sí, bueno, pero tamén se recolle agua, tamén se pode recoller agua a desviar, pero todo iso está no forno, todo iso probablemente o teñamos dentro de
bueno, de semanas, igual a semana que ven e demais. A semana pasada houve xa a primeira ronda de información e que o que podo dicir é que está ben encauzado, moi ao pesar do señor Domínguez, que senón non se podrá acordar de Santa Bárbara cando trone, se que se resolve definitivamente o problema. Mellor sobre estas cousas que este calado, porque estaba en contra das balsas, ora está a favor, estaba o tubo non dá. Bueno, usted, a primeiro que se ocurre de opinar, o único que fai ben é dicir a culpa é de Lores. Do que sea. É que a culpa de Lores é o único que parece que fai ben. Gracias, señor Mosquera. Señor Domínguez, para rematar o debate. Sí, para terminar. 26 años y ahora resulta que tiene que venir la Xunta de Galicia a hacerlo. Casi 27, señor Lores, casi 27. ¿No? Para que sepa usted, ¿no? Casi 27. Los anteriores no quedan tantos, señor Mosquera. Créame usted, visto lo visto, no le queda mucho por aquí dentro. Mire, hay una cosa que está clara y es la absoluta incapacidad de Lores durante 27 años para resolver el problema de las inundaciones. Ha tenido que venir la Xunta de Alfonso Rueda para resolverlo, porque los últimos 27 años no han hecho absolutamente nada. Ni siquiera visitar a los vecinos, que es quizás lo más grave y es quizás lo que se espera de un alcalde cuando hay una situación tan complicada, que el alcalde vaya a los sitios. Pero nos hemos acostumbrado a un alcalde que está encerrado en su despacho, que no sale a los sitios ni siquiera cuando los vecinos lo necesitan. Ese es el mayor problema. Yo agradezco el voto, por lo menos favorable del Partido Socialista y la mejora, el enriquecimiento con sus enmiendas. No sé lo que va a votar el BNG, pero desde luego lo que sí espero es que se solucione rápidamente un problema que durante 27 años Lores ni ha sabido y sobre todo ni ha querido solucionar. Muchas gracias. A enmienda incorpora. Directamente. Ben, entón sometemos o punto a... Que vamos a someter o punto de votación. Sí, no, pero algo me dicía... Incorporando a emenda. Xa, pero algo me dicía aí... Xa. Non sei. Ben. Entón, sometemos o punto a votación, a proposta do Partido Popular coa emenda do Partido Socialista. Votos en contra desa proposta. 9. Abstencións, ninguna. Votos a favor, 10, 15. Apróbase por maioría. Que son mocións urxentes que non hai. E punto seguinte, control e seguimento do goberno local. Punto 9, coñecemento de resolucións e decretos. Algúnha intervención por parte dos concelleiros e concelleiras? Se non hai, apróbase por unanimidade. Dación de conta do expediente de modificación de crédito 9-2025. Algúnha intervención? Dación de conta do expediente de modificación de crédito de 11-2025 mediante transferencia de crédito por importe de 626.000 euros. Non hai intervencións, polo tanto, queda dado conta. Dación de conta, punto número 12. Da modificación de crédito 12-2025 por importe de 9.414 euros. Non hai intervención. Dación de conta dos listados aos que fai referencia o artigo 4 da Lei 15/2010. Se non hai intervencións, dase por dado conta. E 14, tamén dación de conta da información suministrada á Oficina Virtual para a Coordinación Financiera coas entidades locais, referido ao cuarto trimestre de 2025 e estimación de peche a 31 de decembro. Queda dado conta. E 15,
dación de conta do estado de execución de gastos e ingresos do Concello referido ao cuarto trimestre. E pasamos ao punto número 16, que son preguntas. Non hai preguntas. Sí, perdón. Señora Pardo Pumar, ten a palabra. Quería hacer dos preguntas y un ruego, entonces no sé, bueno. Esta pasada semana volvimos a ver cómo el parque de bomberos se quedaba por debajo de servicios mínimos, con 3 bomberos únicamente, 3 efectivos, a los que se tuvo que sumar quien ejerce las funciones de jefe actualmente. Esto no es algo puntual, sino que es algo que estamos viendo que podemos denominar o calificar como estructural, que está pasando con frecuencia en el parque de bomberos y que por parte de la concejal y del ayuntamiento se han desatendido los diferentes informes de incremento necesario de la plantilla de bomberos para garantizar la seguridad y la salud de los trabajadores, pero también la seguridad de los pontevedreses. Por lo tanto, yo quiero efectuar al respecto 2 preguntas. La primera es ¿qué medidas se adoptaron por parte del Ayuntamiento la semana pasada, cuando tuvo conocimiento de que estaba operando por debajo de los servicios mínimos, para garantizar la seguridad y la salud de los trabajadores y para garantizar la seguridad también de los usuarios, de los ciudadanos pontevedreses? Y también saber por qué no se han tenido en cuenta los informes efectuados por anteriores jefes de bomberos que ponen de manifiesto una infradotación de la plantilla, para que se vea que efectivamente estos servicios mínimos no son algo puntuales. El último año, en el año 2025, de 365 días que hubo, durante más de 150 operó por debajo de los servicios mínimos. Por lo tanto, esas son las 2 preguntas y el ruego pues se lo efectuaré con posterioridad. Moitas grazas, señora Pardo Pumar. Contestas tú? Señora Villaverde, ten a palabra. Señora Pardo, moitas grazas, señor alcalde, en primeiro lugar. Bo día a todos e a todas. Señora Pardo, eu xa sei que vostede ten tendencia a exaxerar e gustalle moito pois xenerar conflitos e crear problemas onde non os hai. E eu pediríalle que neste caso pois deixase de facelo, porque sigue convertindo en regla algo que é unha excepción, porque non sei se sabe, volvo yo a repetir, a regla xeral deste Concello non é organizar o traballo por debaixo de ningún mínimo. Contamos cunha plantilla de 42 bombeiros, dos que 40 están neste momento as prazas cubertas e as outras 2 en vistas de cubrir. E se bota contas, darase conta, valga a redundancia, de que temos 3 quendas, unha con 14 bombeiros, outra con 13 e outra con 13. E de aí, pois, quítanse as vacacións, os descansos e os permisos. Esa é a regla xeral. Non se organiza ningunha quenda por debaixo de ningún mínimo. A excepción, como a do venres pasado, pois, lóxicamente, cando hai imprevistos, solucionanse eses imprevistos. E un imprevisto é, por exemplo, que cunha porcentaxe de baixas do 30%, pois nos atopemos cunha quenda, por certo, prevista con 8 bombeiros. Dado que había 8, decidiuse pois autorizar 2 peticións de asuntos propios. A última hora xurdiu outra baixa que bastante desgracia ten, non é previsible, xurdiu tamén un permiso que, como saben os bombeiros, lóxicamente teñen dereito, e a última hora sucedeu que se pediu un permiso, e tamén a última hora, desafortunadamente, pois un delegado sindical se deu conta de que tiña que facer traballo sindical nas seguintes 24 horas e pediu 24 horas de horas sindicais. Cubrimos con un reforzo e non localizamos a ninguén máis. É un imprevisto, é unha cuestión puntual e, como lle digo, unha excepción, non un problema nin unha regla. Polo tanto, simplemente decirlle, señora Pardo, eu creo que vostede, e a diferencia entre vostede e eu, é que eu confío na profesionalidade dos bombeiros de Pontevedra, nos seus mandos e, por suposto, confío e, ademais, desexo
unha pronta recuperación destes bombeiros que, desgraciadamente, están de baixa. Estou segura de que pronto se incorporarán ao seu traballo e será moitísimo máis doado prever e fará máis difícil que se produzan estes imprevistos. E para traballar o que facemos é o que determina en cada momento a xefatura de bombeiros. Imos cos profesionais que, como digo, temos en Pontevedra. Si hai algunha incidencia que podemos cubrir, que son a maioría, cos nosos profesionais e os nosos medios, así o facemos, e se en algún momento, que é raro, se produce algún incidente grave que necesitamos colaboración, o que facemos é pedila ao 112 e aos parques do consorcio, como é habitual, non pasa nada, para que colaboren con nós, igual que facemos nós en moitísimas máis ocasións, co 112 e co consorcio, como pasou, sin ir máis lonxe, hoxe pola mañán, que fomos a apagar un incendio apoio por petición do 112 e petición tamén do Parque de Ribadumia. Así que non se preocupe, señora Pardo, temos cuberto e temos o parque funcionando con normalidade. Pero moitas grazas. Gracias, señor alcalde. Fai pouco máis dun ano trouxemos aquí desde o Partido Socialista unha moción para dotar a cidade dun centro de adultos para persoas con trastorno de espectro autista, persoas con TEA. Nesa moción, creo recordar que foi aprobada por toda a Corporación Municipal e se lle pedía, nesa moción se lle pedía colaboración á Xunta de Galicia e á Deputación de Pontevedra. Un ano máis tarde dese acordo, pois ainda non temos noticias e queríamos saber como está avanzado. Moitas grazas. Pois sí, grazas, señor alcalde. Pois sí, efectivamente, esa moción foi aprobada por unanimidade por todas as persoas aquí presentes e nós, nese mesmo debate, puxemos a disposición da Xunta de Galiza unha parcela. A parte da certificación do acordo plenario, dende a alcaldía eu mesma me puxen en contacto en dúas ocasións coa conselleira responsável da área, sin recibir resposta. Na segunda e na primeira me viña dicindo como que vale, pero nada, ni siquiera tivemos esa reunión, así que nós seguimos agardando que a Consellería de Política Social pois nos reciba para comentarlle a parcela que temos prevista e para que financie o centro si así o considera. Nos consideramos que sería necesario. Es luego, sí. Pues dale. Sí, yo voy a hacer dos. Mire, señora Villaverde, sigue siendo en relación al personal del Servicio de Extinción de Incendios del Ayuntamiento de Pontevedra. Yo, por supuesto, que confío en la profesionalidad de ellos, pero cuando se les lleva al límite sin recursos humanos, usted comprenderá que es evidente que ellos reclamen medidas para garantizar la seguridad y la salud de los trabajadores y la seguridad de los pontevedreses. Nosotros no somos alarmistas, entonces yo le ruego que usted deje de falsear la realidad de lo que sucede en el Parque de Bomberos y que ha dicho que es una excepción cuando ello no es así, no se lo estoy diciendo yo, se lo están diciendo los propios profesionales, y le ruego que rectifique sus declaraciones de la pasada semana en la que dijo que esto era algo total y absolutamente puntual, cuando sabemos documentalmente que no es así. Muchas gracias. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Bueno, moi bo día a todos e a todas. Xa para rematar moi brevemente, o meu rogo é sobre
sobre a vivenda, non sei se piso ou casa de acollida finalmente para víctimas de violencia machista. Eu xa me perdín, a verdade, eu non sei onde está, en que teito está a pelota, se no tellado da Xunta ou no tellado do Concello de Pontevedra. En todo caso, o rogo é para que a maior celeridade posible se execute esta vivenda. Eu pensaba que xa era un tema do Concello, pero visto a resposta da Conselleira de Servizos de Política Social, pois xa non sei que pensar. En todo caso, rogo para que a maior celeridade posible se execute esta vivenda. Nada máis, grazas.